Bueno, boas tardes a todos. Vamos a empezar esta sesión ordinaria. Empezamos polo punto número 1, ou antes de empezar o orde do día, dicir que a acta anterior queda pendente para a próxima convocatoria. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería o número 1 da orde do día hoxe, que sería a aprobación da conta xeral 2019. Pasa a comentar o punto a secretaria Dolores. Tema lectura del estado de remanente de tesorería con el siguiente resultado. Fondos líquidos a final del ejercicio 454.144,86. Derechos pendientes de cobro 2.163.141,51, de los que 1.293.468,20 son de presupuesto corriente, 831.202,23 de ejercicios cerrados y 38.471,08 de operaciones no presupuestarias. Obligaciones pendientes de pago de presupuesto corriente 160.959,90, de presupuestos cerrados 36.498,51 y de operaciones no presupuestarias 102.867,89. Partidas pendientes de aplicación de cobros realizados pendientes de aplicación definitiva al final del ejercicio 251,49. Esto da un remanente de tesorería total de 2.316.708,62. De aquí descontamos los saldos de deudoso cobro, que son 560.738,68, el exceso de financiación afectada 26.129,22, remanentes a incorporar obligatoriamente para gastos generales 206.839,14 y remanente a incorporar obligatorio también para gastos de financiación afectada 778.986,55. Lo que da un remanente de tesorería final para gastos generales 744.015,03. Gracias, Dolores. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Grupo Popular? ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos? ¿Alguna aclaración por parte de... Perfecto, Pilar, ¿alguna aclaración? Pasamos a votar este punto. Votos en contra? Abstencións? 5 abstencións. Votos a favor? 8 votos a favor. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería ordenanza fiscal Escola Municipal Infantil de 0 a 3 anos. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. A ver si se pone ahí. Vale. Boas tardes, antes de nada. Vamos a ver, este pleno, tal e como nos comprometemos no pleno do mes pasado, traemos a ordenanza fiscal da Escola Municipal Infantil de 0 a 3 anos do Concello de Ribadumia, que é o complemento a esa exigencia que lle estaba facendo a empresa que xestiona a guardería a inspección que lle corresponde da Consellería de Servizos Sociais para adecuar tanto o regulamento como a ordenanza fiscal pois a actualidade. Entonces facemos un pouquiño así de memoria, porque hai moita xente pois que non coñece ao mellor os datos e a adxudicación da xestión indirecta da guardería fíxose no pleno 7 de marzo de 2013, é dicir, ahora mesmo levan algo máis de 7 anos, e foi adxudicada a empresa Querubines de Ribadumia, que foi a única oferta que se presentou. A proposta económica que se fixo nese momento foi de 203.431,69 euros ao ano. Aí inclúese tanto as tarifas que pagan os pais como as que paga o Concello, e as tarifas que hai desde ese momento son as que se estableceron no concurso, con ese 5% de desconto que ofertaba no concurso Querubines, pois que eran unha das cousas que puntuaba para optar á adxudicación. Esas tarifas veñen sin incrementarse desde o ano 2013. Para que non nos saiba, fixemos aí un estudio dos 2 últimos anos dos gastos, como se repartiron os gastos da gardería. Entonces, o que tendes á esquerda é do ano 2018, abaixo en verde
vese que o Concello, vedes o que se paga cada mes, o montante anual foron 138.673,12 euros, eso aportouno o Concello, é dicir, os veciños de Ribadumia. Os pais dos nenos pagaron algo máis de 60.000 euros, 60.913,36 euros, e o montante total que ingresou a empresa foron algo máis de 199.000 euros. A achega dos veciños, creo que estamos falando, non hai que pagar o Concello, quen pagan son os veciños a través dos seus impostos. Foi de 27,45 euros ano por veciño de Ribadumia. No ano 2019 houve unha pequeniña disminución do que foron o total de ingresos, e aínda así o Concello tocoulle aportar un pouquiño máis, 139.607,66 euros, e os pais 58.000. Neste caso, a ratio de veciño no 2019 baixou a 27,37 euros o ano, simplemente porque, aínda que a cantidade maior, no ano 2019 éramos máis veciños, é dicir, no 2018 a división facíase sobre 5.052, no ano 2019 sobre 5.100. E a todo isto hai que sumar da parte do Concello hai que restar a axuda que cada ano nos concede a Xunta de Galicia para o mantemento da gardería, que son 42.000 euros o ano. Así en números, é dicir, o Concello paga algo máis de 90.000 euros, que é o que lle custa, os pais sobre 60.000 arriba abaixo, e a Xunta de Galicia aporta 42.000 euros cada ano á guardería. Con respecto ás tarifas, están especificadas as tarifas arriba por asistencia e abaixo por comedor, e vedes que as tarifas son bastante non son máis reducidas que ten a Escola Municipal Infantil de Ribadumia con respecto ás da Xunta. Incluso, por exemplo, nos tramos máis altos de renta, as tarifas do Concello igualan, o máximo son 104,50 euros para asistencia, da igual que cobres 672,30 euros por persona o mes, que cobres 1.075,68, que cobres 3.000 euros. Ese é un único tramo. E para o comedor está establecido igual. Máis que nada era orientativo para que se vexa que efectivamente hai diferencias sobre o que son as tarifas da Xunta, que son as que están á dereita de todo, con respecto ás tarifas da Escola Municipal, que son as primeiras que tendes no cadro. O 27 de decembro de 2019, na Lei 7/2019, pola que se aprobaron determinadas medidas fiscais e administrativas relacionadas cos presupostos xerais da Xunta de Galicia, estableceronse unha serie de modificacións das leis, e en concreto unha que afecta o que é as escolas infantís de 0 a 3 anos. E é que, téndelo aí marcado, na disposición adicional novena, o punto sexto, dicía que engade unha axuda que a Xunta aprobou para favorecer o crecemento demográfico, é dicir, que as familias teñan fillos, para que nos entendamos todos. Entonces, o que aprobou foi que a partir do curso 2020-2021 se bonificase o 100% as tarifas de educación, non as de comedor, as tarifas de educación para todas aquelas familias que teñan 2 ou máis fillos. Da igual a idade dos fillos, da igual que estean ou non na guardería, que estean no colexio ou donde estean. En principio, se unha familia ten 2 fillos ou máis e está 1 ou 2 ou 3 en idade de infantil, a Xunta subvenciona o 100% desa atención educativa. Agora ben, isto ten unha contrapartida, lóxicamente. Todas aqueles, para as privadas tamén, pero todas aquelas entidades locais que se queiran adecuar a esa bonificación teñen que, como mínimo, equiparar as tarifas que ten a Xunta nas súas escolas infantís propias, que é o que traemos aquí a aprobación a pleno. Porque, ademais, hai un apartado quinto que Dolores estivo consultando coa Consellería, no que se di que a Consellería competente en materia de servizos sociais adoptará medidas tendentes a promover e fomentar que as entidades públicas distintas
apliquemos eso. Eso que quere dicir? En palabras da persoa pois, coa que se falou, é dicir, non é que che vayan quitar a axuda dos 42.000 euros, pero lóxicamente corre risco, por dicirlo de alguma maneira. É dicir, eles o que van, o que queren é que o fagamos, que apoyemos esa medida de bonificar o 100% e coa condición de que haxa que subir as tasas e igualalas a da Xunta no noso caso. Estes días saiu en prensa, por exemplo, Vila García pois tamén está co mesmo labor. Entonces traemos a ordenanza fiscal nova, xusto coas tarifas que ten a Xunta, que ese cadro que tendes aí ao lado esquerdo, donde as rentas están en función do IPREN. O IPREN para o ano 2020 é de 537,84 euros ao mes, e entonces, según donde esteas na renta, pois vas ter que pagar máis ou menos, tanto que a atención educativa como a atención educativa máis o comedor. Á esquerda, na primeira columna, tendes o que sería o pago con servizo de comedor, e ao lado dereito, si é só a atención educativa, que aquí é donde o que teña o segundo fillo, lóxicamente, bonifica o 100%. Ábrense os tramos, é dicir, máis que o que tiñamos hasta ahora, é dicir, son todos eses tramos en función da renta, e, aparte deso, permítese con esta nova ordenanza aplicar a media xornada. Ahora mismo había algúns alumnos na gardería que, aínda que só iban media xornada, tiñan que pagar a xornada completa porque no concurso non estaba recollido o do pago da media xornada. Así mesmo, na ordenanza nova vanse manter os descontos que había na anterior, que é ese menos 20% para familias numerosas, familias monoparentais e aquelas que teñen varios irmáns no centro, as que, ou no momento que non se pode aplicar a bonificación que pon a Xunta. A tarifa por comedor establecese en 73,95 euros, que ven saindo, calculando unha media de 20 días por mes de comedor, a 3,70 euros, e tamén se establece unha tarifa de comedor por día, é dicir, alguén pois, que nun caso puntual teña que deixar o neno na escola municipal que non vai habitualmente ao comedor, pois tamén o poderá facer. A entrada en vigor, que foi o que falamos outro día na comisión informativa, nos propoñemos que sexa para o 1 de xaneiro do ano 2021, porque, tendo en conta que estamos no inicio do curso escolar, pois, o mellor, pois, hai familias que pois, contaban estar aquí na gardería pagando unha determinada cantidade. A esas familias, sobre todo as que non teñen máis que un fillo, vaille subir a cuota un pouco, entonces é darlle esa marxe de 3 meses para que poidan, si queren continuar ou si queren cambiar para outra gardería ou para outra escola municipal. E por último, así, para que teñades un resume, si queredes, podemos ver o estudo máis menos que fixemos en números, é dicir, se vos fixades no cadro de arriba, sería o número de familias que estarían afectadas. Vedes que fundamentalmente aumentan familias que non teñen máis que un fillo, empadroadas e non empadroadas, é o que está aí separado. Aínda así, a gran parte dos aumentos prodúcense entre 0 e 10 euros, é dicir, hai moitas que simplemente lles aumentan 95 céntimos. Despois hai algunhas que son as que teñen rentas máis altas que lles sube máis de 50 euros. Ahora, a diminución, que é o importante, é nas familias que teñen máis de un fillo. Se vos fixades, hai 18 familias as que o pago vaiselle reducir máis de 50 euros cada mes, incluso hai algunha que chega aos 90 euros, en función da renta, lóxicamente, ao aplicar a bonificación da Xunta. E o resultado máis menos económico para o Concello pois sería o que tendes aí abaixo, é dicir, aí tendes o que coas tarifas actuais o que pagarían os pais que teñen máis dun fillo en conxunto, que serían casi 2.000 euros, coa nova tarifa e coa bonificación pagarían 464,70. Lembrade que o comedor é gratuito solo si tes determinado tramo de renta, non bonifica a Xunta, vale? A Xunta solo bonifica a atención educativa. Os pais que teñen un fillo, lóxicamente, sí que lle subiría a cuota e implicaría esa suba. No caso actual, lóxicamente, a bonificación da Xunta sería cero. A partir do 1 de xaneiro do ano que ven serían 1.761,07.
o 5% que falamos de querubines, que é o que ten ofertado no concurso, e abaixo o que lle correspondería pagar ao Concello cada mes, coa tarifa actual casi 12.000 euros, a partir da bonificación, que é o que leva a Xunta 10.541,75 cada mes, e pois lembrade que en principio a axuda da Xunta dos 42.000 euros que se cobra, penso que a finais de ano, normalmente que a pagan a finais de ano. Gracias, Pilar. Alguna aclaración, observación por parte do Grupo Popular? Bueno, boa noite a todos. Trátase, pues nada, simplemente de eso, que se trata de unha ordenanza obrigada, que vai un pouco a complementar o regulamento que aprobamos no pasado pleno. Por lo tanto, nos imos a votar a favor dela. Consideramos que é un servicio moi importante, case que imprescindible, e que merece todo o esforzo tanto pola corporación ou por todo o Concello en mantelo accesible e de calidade para todas as familias que o necesiten. O texto adaptarse en canto a tarifas o estipulado pola Xunta, incluso melloran algúns aspectos en canto a bonificacións, polo que, como xa dixemos, nos imos a votar a favor. Gracias, Ramiro. Agradecer que votedes a favor. Algunha aclaración ou observación por parte de Somos Ribadumia, Enrique? Bueno, boas noites. En primeiro lugar, pues, sí, eu tamén vou votar a favor, igual que votei o outro día a favor do regulamento. Consideramos que efectivamente pues, a gardería é un ben casi imprescindible no Concello e, polo tanto, pues, que estea regulado pues, tamén é bo. Con respecto a tasa, eu alegro-me que levou nos 5 anos, pero ao final acabamos aceptando a idea que se falaba daquela de que unha das poucas cousas boas que fixo o Partido Popular da Xunta foron as tasas da gardería, porque son bastante máis equitativas e bastante máis equilibradas que as que había na gardería anteriormente, e que por fin pues, as tasas se aproximen a ese ideal, ou a ese ideal, a esa táboa. Eu creo que é positivo e agradezo, porque a verdad que xa sabedes que o daquela había sido moi ter con eso e pues, non se había feito por as circunstancias daquele momento, pero creo que era unha cousa necesaria facer este cambio de tasas e vexo ben. Lamento que, por exemplo, o Concello máis cercano noso, que seja o Cambaos, teña unhas tasas máis baixas. Eu creo que eso, bastante ademais, eu creo que eso nos pode perxudicar un pouco e eu creo que este Concello igual podía haber feito un esforzo neste sentido de mellorar estas tasas un poquinho máis e aproximarlas aos concellos próximos para pues, tamén evitar esas diferencias que nun momento determinado tamén moven poboación e nós non estamos no momento de que se nos mova a poboación, ao contrario, estamos no momento de que veña a vivir xente para Ribadumia e sabemos que a calidade dos servicios e o precio ás veces son moi importantes a hora de organizar unha vida. Con todo isto, pues, como xa dicía, vamos a votar a favor. Si é certo, e volvo a insistir no mesmo do outro día, eu estaría máis contento e eu creo que sería máis positivo para o noso Concello, sobre todo pola cantidad de cartos que se forraría, que a Xunta de Galicia, en lugar de dedicarse a presionar aos concellos para que acepten as normas que poñen eles e as mellorías que poñen eles, pois se fixara cargo da gardería, que a gardería entrara na cadena da Galiña Azul, e eu creo que iso sí que sería positivo para o Concello. E se iso non pasa, pois veremos se pronto co cambio de haber que facer un concurso novo ou asumir a súa desde o Concello a súa xestión, o que vos vexades mellor. Eu xa sabedes que defendo en último caso a municipalización do servizo. Gracias. Gracias, Enrique. Alguna aclaración ou observación por parte do PSOE, Pepe? Sí, bueno, a ver, igual na línea dos compañeiros, tamén imos a votar a favor por completar o trámite que hai que aprobar para que empece a funcionar xa isto neste curso, pero como dicía Enrique, este é o modelo que menos nos gusta de todos os posibles, porque as normas son as da Xunta, temos que adaptarnos ás normas da Xunta, pero os costos son para o Concello. A Xunta pon 1/3, se acaso, do coste real da xestión da guardería, sería quen tería que asumir
pois na súa infraestructura este servicio que é un servicio de educación, non é un servicio extraordinario nin nada que este fora dos dereitos básicos dos cidadáns. Entonces, bueno, ojalá en algún momento se poida facer a gestión de presionar a Xunta para que ou ben tomen eles as riendas da gardería ou ben tomar o Concello as rendas da gardería. Que pasa? Eso xa sabemos que ten unha dificultad moito maior, pero nestas estamos os concellos pequenos e aí hai que bregarse. Entonces, bueno, desde o punto de vista de que non é un modelo que nos gusta, como sempre dixemos, da gardería, pois imos a votar a favor, pero bueno, tendo en conta, instando ao goberno local a que bueno, faga ou teña en mente, polo menos, cambiar este modelo de xestión. Gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración por parte de Pilar? Sí, no, simplemente queríamos comentar, é dicir, pareceme moi ben que Cambados lógicamente decidan manter as tarifas máis baixas. Non sei exactamente máis, creo que non, porque aparte creo que se acaban de aprobar agora, bueno, hai pouco, pero lógicamente que manteñan as tarifas máis baixas pareceme ben, pero non se poden beneficiar da axuda. Eu só quero que vexades a columna a penúltima. Os números rojos estes que están por aquí son menos. Si vos fijades, todos estes son os que se van beneficiar solo por aplicar eso. E tamén quero que vexas, ou vexades, é dicir, non empadroados. É dicir, a todos estes familias que non están empadroadas, os veciños de Ribadumia estabanlles pagando, porque claro, viñan para aquí, porque era máis barato que en Cambados, que en Meis, e os veciños de Ribadumia ao final estabanlle pagando, pois non sei exactamente cantos son, pero non sei se son sobre 30 non empadroados. Pois cos impostos dos veciños de Ribadumia estáse pagando, porque como era moi barato viñan para aquí, non se exigía o empadronamento, entonces lógicamente eses cartos que podían ir para outras cousas, pois estábamos subvencionando, bonificando polas rentas que lle tocaban a meniños de outros concellos, que me parece moi ben. Pero, en principio, si pensan que en Cambados, porque moitos son de Cambados, está máis barato, pois lógicamente que se vayan para Cambados. Por eso puxemos o dos 3 meses, para darlles o margen suficiente, porque ademais agora co tema, xa non co tema do COVID, co tema de que non hai tanta población pequena, pois hai prazas libres en todas as escolas municipais do contorno. Gracias, Pilar. Bueno, efectivamente, eu creo que coincidimos neste punto en que primeiro agradecervos o sentido do voto, se vai a ser favorable, pois bueno, pois eso é algo importante que xurda en plenos, porque eso quere dicir que estamos coincidindo en algo moi importante como a gardería municipal, e aparte comentado tamén polos distintos grupos da oposición, tanto Partido Popular como Somos como PSOE, é algo que se ven traballando desde fai anos en Ribadumia. Creemos que é imprescindible para a conciliación da vida laboral, por lo tanto hai que seguir apostando por ela. Con respecto á Xunta para que collan a gardería municipal, aínda que se fixeran algunhas xestións xa no seu momento, faremos máis xestións ou retomaremos esas xestións a continuación, e bueno, este pleno, esta corporación municipal ten que decidir, despois desas negociacións coa Xunta, con política social, bueno, considerar si a mellor opción, ou despois de todo o que teñamos encima da mesa, considerar a mellor opción, si ten que ser a nivel municipal ou pois pasa a Xunta de Galicia. Por lo tanto, efectivamente, nestes próximos meses, ou mellor antes de terminar o ano, pois precisamente o equipo de goberno pois ten que tomar unha decisión con respecto a gardería municipal, bueno, de todas as maneiras é un servicio imprescindible para este concello, se é xestionado polo Concello de Ribadumia ou se é xestionado pola Xunta de Galicia. Por lo tanto, se tomará a mellor decisión en función, bueno, pues do que se fale nas próximas reunións que se teñan coa Consellería ou coas persoas responsables neste apartado. Pasamos a votar entonces este punto, o punto número 2, que sería a ordenanza fiscal da Escola Municipal Infantil de 0 a 3 anos. Votos en contra, 0, abstencións, 0, votos a favor, 13 votos a favor. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que sería expediente, recoñecemento
extrajudicial de créditos, que son unhas facturas de Naturgalia e Silvo Cantábrica. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Vale. A ver se me ve. Aí está. Vamos a ver, estas son as facturas que levan vindo a pleno, retiráronse en algún momento, incluso no mismo antes de empezar o pleno, pois porque se solicitaban informes, porque, bueno, pues parece ser que non había moito interés en traelo. Entonces, vamos a ver, estas son 5 facturas que de repente, entre o 23 e o 27 de maio de 2019 entraron pola FACE, polo registro electrónico para facturas que ten o Concello de Ribadumia, dúas facturas en concreto de Silvo Cantábrica por un importe, as dúas conxuntamente, de 4.787,97 euros, e 3 facturas de outra empresa, Naturgalia, por un importe conxunto de 7.112,99 euros, facendo un total, as 5 facturas, de 11.900,96 euros. No momento que entraron esas facturas, claro, lóxicamente desde o Servicio de Contabilidade ninguén sabía, coñecía delas, e no seu momento, tal e como recolle a secretaria no último informe que emitiu no mes de agosto, expediuse desde o Concello unha orde de paralización dos traballos xusto antes, porque non se tiña coñecemento en principio de nin había licencia, nin había permisos de quen estaba facendo esas obras, nin para que eran esas obras. Despois de aclarado o tema, primeiro presentáronse estas facturas, non había presuposto, a intervención recoñece no seu informe que non tiña coñecemento tampouco dese gasto, nin había consignación orzamentaria para pagar esas facturas. Casualmente, ademais, unha vez que empezamos a ver, quen é Silvo Cantábrica, quen é Naturgalia, pois resulta que son dúas empresas que teñen os mesmos administradores, é dicir, as persoas que figuran como donas ou administradores desas empresas son as mesmas. Entonces, posteriormente, un par de días a principios de junio, por certo, estamos, que tamén creo que é importante recordalo, estamos nesa fecha xusto nos días posteriores, inmediatamente posteriores ás eleccións municipais do ano 2019. Entonces, como vos dicía, entre os días 3 e 4 de xuño, unha vez que se rexeitaron as facturas pola FACE, presentáronse por rexistro o que eran as facturas en sí, e pois efectivamente viñan firmadas por Enrique Ubiña, tal e como se recollen as facturas, que si queredes velas, vémolas, e pois presentáronse e meteronse por rexistro. Esas 5 facturas, repito, casi un importe conxunto de 12.000 euros, referíanse a traballos feitos, como vedes aí, no Couto de Arriba, no Coruto e no Rabadeiro. É dicir, tanto Silvo Cantábrica como Naturgalia, nesas mismas fechas, as dúas empresas estiveron traballando neses 3 sitios do Concello. En principio, non había crédito para aprobalas, e quedaron, en principio, aí a expensas de que os técnicos comprobasen que efectivamente os traballos estaban feitos para poder facer o recoñecemento extrajudicial dese crédito e poder pagalo. Este ano, cando preparamos o presuposto, metemos na partida, o número xusto non o sei, eso sabe Dolores, incrementamos a partida correspondente a este tipo de traballos ata os 25.000 euros para englobar pois, o gasto máis menos que prevemos todos os anos con estes 12.000 euros. Por eso se trouxeron a pleno, lóxicamente, co retraso correspondiente polo COVID, máis 2 veces, se non me equivoco, ou 3, que quedaron pendentes por informes que se solicitaron non na comisión informativa, sino xusto o día antes de celebrarse o pleno,
informes que ao final, polo que a mí me consta, foron entregados no seu momento e pois agora mesmo o que facemos é traer as facturas para a súa aprobación. Gracias, Pilar. Algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Bueno, nos neste punto chegamos aquí recentemente e claro, topámonos con que parece ser que o ano pasado xusto os días posteriores a unhas eleccións aparecen unhas facturas das que parece ser que o parte do goberno non ten coñecemento delas, dúas empresas que teñan o mismo administrador, bueno, son varias cousas que habería que analizar de outro xeito, pero no que ceñindo o noso punto en sí, no tema de aprobar extrajudicialmente esta aprobación destas facturas, evidentemente vamos a votar a favor porque as obras están feitas e de recibo que pois que a xente que fixo agora pois que cobre o que tiña que cobrar. Nada máis. Gracias, Ramiro. Algunha aclaración ou observación por parte de Somos Ribadumia, Enrique? Sí, boas tardes. Bueno, en primeiro lugar, solo me consta que se trouxeran estas facturas a un pleno, non a 2 nin a 3, solo me consta a un. É que non miñeches. A mí solo me consta que chegar que a un pleno. A un pleno. Creo recordar que solo A un pleno. Creo recordar que solo A un pleno que debeu ser o de xullo. Non hai problema. O sea, o pleno anterior ao de hoxe non, o anterior. Eu efectivamente solicitei documentación porque non se había entregado máis que o listado de facturas e solicitei información para saber que había pasado con elas, porque evidentemente pois hai unhas facturas pendentes de pago que ademais afectan ao goberno anterior onde estábamos pois algúns que estamos nesta mesa, tres forces en concreto, pois, bueno, quería saber que había pasado e no meu dereito solicitei a información, non solicitei que se retirara o punto de orden do día, a pesar de que a información se me dou se atendemos á legalidade bastante tarde, pero bueno, en calquera caso eu non solicitei que se retirara ese punto de orden dun día con independencia de que eu viñera ou non viñera ao pleno. Eso foi unha decisión de quen comanda o pleno e a mí non me compete valorarla. Vos saberedes por que o retirastes, porque a fin de contas non había solicitudes de nadie, non? En calquera caso, pois si está ben feito, porque se non se dá a documentación en forma e en tempo, é normal que as cousas non se traen a pleno, porque se non temos un problema os membros da oposición para poder debatir cuestións ou para poder ter a información antes e votar en conciencia, e nese sentido agradecemos que o fixerades, porque así se fan as cousas pois, correctamente. A maiores deso, bueno, eu creo que non compento ahora aquí entrar, porque eu tamén, pois, sobre o que se facía noutras áreas de goberno, obras era a miña área de goberno, pois tampouco estou ao tanto de todas as cousas que se fixeron ou non se fixeron, e nunca puxen ningún problema polo que facían os meus compañeiros de goberno nese momento, que sei que naquele momento que houve eleccións, pois houve pois as tensións normales e un pouco de, o mellor de mala uva, pero, en fin, eu creo que aquí non compete as nosas leas internas nese momento, compete, pois había unhas facturas pendentes, aprobalas canto antes para que esas empresas cobren e quede o tema cerrado. Gracias. Gracias, Enrique. ¿Alguna aclaración o observación por parte de PSOE? Sí, a ver, bueno, estos son os temas que embarullan a política local. Aquí, según a explicación que dou Pilar, que hasta onde eu sei está bastante aproximada á realidade, efectivamente, estábamos acabando o mandato anterior, eu tampouco sabía, como tampouco sabía de outras moitas cousas, non sabía do que se facía, como calquera concelleiro nun goberno de coalición non estás ao tanto do 100% da actividade do goberno, porque é imposible. Eso, en todo caso, quen coordina o goberno, que é o alcalde, é o que máis información pode ter, e sempre hai algo que se escapa. Entonces, partindo desa base de que acabando o mandato pasado houve esas obras adxudicadas a unhas empresas, eu non sei, a verdad que sí que me enterei hasta non fai moito tempo de que eran do mesmo administrador, de que, bueno, parece ser que tamén houve algún conflicto en algún outro concello con estas empresas, etcétera, etcétera. Bueno, eso non ven ao caso. O tema é que houve unha serie de traballos que se estaban facendo e houve unha orden do goberno local de paralizalos, según se traslada desde o informe de intervención, porque parece ser que non tiña licencia de obra. A partir de aí as empresas pois
no seu momento, poucos días antes das eleccións, incluso creo que unha delas, o lunes seguinte ás eleccións, presenta as facturas. A partir de aí é cando a cousa se complica, porque realmente non estaríamos falando desto agora se esta empresa non tuvera dereito a cobrar, realmente, porque estamos aprobando, ou vamos a aprobar, eu desde logo vou votar a favor de que se aprobe un recoñecemento extrajudicial. Entonces, isto significa que hai criterios xurídicos que avalan que estas empresas teñen dereito a cobrar por un servicio prestado, por unha obra executada. Entonces, eu non sei en que momento o goberno local decideu que sí que había que pagar, porque non teño a información, porque despois das eleccións, en xuño xa non estábamos na corporación, a partir de aí foi o goberno actual o que levou as rendas do Concello e foi o que empezou a tomar as decisións. Eu non sei, o único dato que podo ter eu desto é que a día 1 de julio deste ano foi cando se solicitou por parte da alcaldía un informe de intervención para ver se realmente estas facturas tiñen que ser abonadas ou non. E foi cando a intervención pois di que sí, que hai que facelo, e se traen a un pleno no que, como ben dixo Pilar, había unha partida ampliada para darlle cabida a meter estas facturas, porque senón, de outra forma, habería que haber feito unha modificación de crédito que non cabía facela a 15 días de aprobar un presupuesto. As miñas preguntas son: por que non se aprobou un expediente de modificación de crédito vinculado con estas facturas antes do 1 de julio de 2020? Porque se podía haber feito. De feito, nós aprobamos, se non recordo mal, os orzamentos aí polo mes de setembro, creo recordar, de 2019, os orzamentos de 2019, e aí non se inclueu ningún tipo de plus para este tipo de facturas. Houbo, creo, se non me equivoco, en eses orzamentos un ou dous expedientes de modificación de crédito, creo que un de 100.000 euros, outro de 70.000, e tampouco se incluíron esas facturas aí. Entonces, se heredamos un conflicto, un problema do que o goberno local non tiña coñecemento, ou parte do goberno local non tiña coñecemento, a alcaldía neste caso, despois mantemos ese erro ao largo dos meses con dúas empresas que están sin cobrar uns traballos xa executados e que agora é evidente que sí que tiñen que ter cobrados, eu creo que aquí hai que dar algunha explicación e hai que relatar un poquinho máis os feitos, porque a min, coas versións dadas, todavía hai lagunas, como acabo de expoñer. A partir de aí, se Enrique pide un informe desde a alcaldía, que é quen dicta a orden dos plenos, se decide que para darlle cabida a ese informe hai que retirar estas facturas e esperar hasta despois do verán para poder abonalas, eso é outro tema, eso son decisións do goberno que eu aí non vou entrar, pero o de antes, o que pasou hasta ese momento, sí que me interesa sabelo, máis que todo porque isto non pasa nada, agora vamos a pagar, o Concello vai a pagar, as empresas van a cobrar e aí queda o tema. Agora, con esas empresas o Concello de Ribadumia non queda moi ben, posiblemente haya influído nos plazos de pago a proveedores, porque estas cousas influyen, inda que ao mellor non tanto en estadística, pero sí, de facto sí que acaban influindo, e ao fin de contas non sei se por decisións políticas ou por decisións, por luchas internas, rivalidades políticas locales, e por 11.000, 12.000 euros pois acabamos en estos bretes. Aquí tamén o informe de intervención que se axunta despois de que Enrique pedira unha serie de informacións sobre esas facturas, nos puntos 7 e 8 intervención di que respecto aos motivos polos cales non foron incluídas en ninguna das modificacións de crédito tramitadas durante o exercicio, intervención fai constar que tanto a memoria dos orzamentos como as modificacións son elaboradas, son competencia da alcaldía. En un punto 8 di que non se emitiron informes de intervención sobre a existencia das facturas de referencia ao xa ter constancia do seu coñecemento por parte da alcaldía de que existían unhas facturas que tiñan que ser abonadas. Entonces, eu creo que aquí hai responsabilidade por dous bandos, non solamente por un. Eu entendo que a mellor Enrique, como dicía antes, no contexto da lucha electoral, desde o meu punto de vista mal planteada, ordena facer unhas obras que tamén di o informe de intervención que deberían de haber pasado por xunta de goberno e non pasaron, o cal me imagino que foi o que motivou a retirada das facturas dos plazos de pago do Concello,
Bueno, hubo ese erro por parte de unha parte do equipo de goberno, pero despois tamén hubo un erro mantido ao longo dos meses por parte do actual equipo de goberno de non darlle salida canto antes a isto, aínda que fose unha situación heredada da que non tiñan coñecemento e da que en principio non eran responsables. Entonces, bueno, creo que queda claro o meu punto de vista e aquí creo que se necesitan máis explicacións. Nós, de todas formas, como xa dixen, imos votar a favor para xa dar punto final a este asunto e como dixo Ramiro, que cobren e listo. Gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración, observación, Sí, Pilar? sí, vamos a ver. En principio, o tema das facturas estas que aparte dos administradores, é dicir, eu recordo na anterior legislatura que algo que se nos dicía continuamente era que había un acordo de goberno. Nese acordo de goberno estaba moi clarísimamente exposto que non se podía gastar ningún concelleiro máis de 2.500 euros sin ter o acordo da Xunta de Goberno, perdón, da Xunta de Goberno non, do resto dos partidos que formaban o equipo de goberno. Entonces, lógicamente, foi a primeira cousa que chocou no momento de ver esas facturas, porque casualmente, volvo a repetir, 12.000 euros repartidos en 5 facturas que non superan os 2.500 euros, obras feitas polas dúas mismas empresas que, casualidade, son dos mismos administradores en 3 sitios concretos nas mismas fechas, é dicir, unha empresa que estaba traballando en riba da outra. No. Entonces, lógicamente, houbo que ver que pasou aí. Ver que pasou aí na primeira modificación. Houbo 3 modificacións de crédito ano pasado sobre o presuposto. Unha na anterior legislatura e 2 despois. Unha foi no mes de setembro, máis menos, acordadevos que tomamos posesión a 15 de... 19, estamos falando do 19. Tomamos posesión mediados de julio, máis menos, en agosto bueno, pues hai vacacións, bueno, é dicir, o de septiembre non se podía, o sea, non había margen para leválo, vale, a non ser que fora algo urgentísimo, e había que comprobar efectivamente que as obras estaban feitas, vale. Que non se levaran ao de decembro, vale, error, perfecto, pero é un error, tampouco é nada nin sospeitoso, nin ilegal, nin alegal, nada, simplemente, pues, non se levou, vale, un error. Ahora, o tema de que non se levará a pleno antes, no 2019, no informe de intervención, este último que pediu Enrique Pono, claramente, dicir, no 2019 era inviable, si queres abro, era inviable porque non había partida presupostaria, ademais, ti ten en conta que aínda que por eso houve 3 modificacións de crédito, o ano pasado os presupostos aprobáronse en setembro, co cal, ti cando aprobas un presuposto coas 3/4 partes do ano pasadas, é dicir, as nóminas hai que pagalas, o gasoil da calefacción hai que pagalo, a luz hai que pagala, o teléfono hai que pagalo, é dicir, realmente non tes cartos en setiembre, nin en outubro, nin en decembro para meter cousas excepcionais, e máis, unha das cousas que a partir do mes de outubro, desde tesorería sempre nos están cuidado coas partidas presupostarias, cuidado coas que non se pode gastar, que non se pode gastar. É dicir, porque hai que axustarse o que tes, e se non temos, pois, problemas. Entonces, ese é o motivo de que non se levara o ano pasado. Vale? Este ano, lógicamente, vale, botamos ya sempre a culpa ao COVID, pero é certo, é dicir, cando foi o primeiro pleno que se fixo? Iba a ser en marzo, pero co tema aquel de que operaron a Dolores, que quedou aí. O seguinte pleno foi en maio. É dicir, e aprobamos o presuposto en maio. En maio é onde metemos esa partida de 25.000 euros, se non me equivoco, non, Dolores? De 25.000 euros para poder pagar estas facturas. É dicir, se ti non tes os cartos como pon o informe de intervención, non podes metelo. Entonces, vale, podía ter vido en xullo? Vale, houve informes, houve petición, de feito, un informe é do 1 de xullo, se non me equivoco, e outro o 13 de agosto. É dicir, o da modificación de crédito, vale, se o queres considerar un error, si, agora, responsabilidades, xa che digo, o presupuesto aprobado no mes de setembro, canto crees que quedaban nas partidas, bueno, canto crees, non, que aparte puxo Dolores, canto quedaban nesas partidas para gastar. Que podes facer modificacións de crédito? Sí, claro que sí, error. Vale, ahora,
insinúas unha responsabilidade igual ás responsabilidades, home. Bueno. Pero no informe tamén pon o que che estou dicindo eu, que non había crédito presupuestario para incluílo. Sí, había. Había outras posibilidades e, ademais, a min cóstame creer que un concello como este, sin débeda, sin grandes cambalaches nin desaxustes económicos, non poida sacar 11.900 euros en un ano e 2 meses. En decembro, sí. En un ano e 2 meses. Eu sei que, o que dicía antes, foi unha situación que se heredou, foi unha situación, bueno, non sei se irregular, pero bueno, difícil, e houve que resolvela. Ahora ben, estamos dando conta de que pasou un tempo excesivo, ao meu criterio, para abonar estas facturas. Error. Vale, quedámonos con esa disculpa. Mira, outra cousa, se me permitides. O que di o informe de Secretaría e Intervención de que a competencia da alcaldía non, o sea, que foi por culpa da alcaldía non, di que a alcaldía ten esa competencia, esas competencias podense ejercer ou non, é dicir, ti ten a competencia de facer moitas cousas, podes facelas ou non. Tes a responsabilidade. Vale, pero podes facelas ou non. Pero entonces hai un problema se non os faz. Pero fixéronse, expliqueiche por qué van paso a paso. Eu non vou seguir con este asunto, xa está máis que falado. Vale. Pero bueno, en fin, canto máis se fala, máis en leo un, entonces mellor calar. Eu non me quero enlear. Bueno, sí, Enrique. Un pouco por alusión, como era o concelleiro coa responsabilidade, con esas obras actuouse como con outras moitas ao largo da legislatura. Efectivamente había un acordo que decía que as facturas por encima dos 2.500 euros tiñan que pasar primeiro por xunta de goberno, e ao largo de toda a legislatura chegaron moitas facturas de chollos feitos de todas as áreas, e en ningún momento por parte de nadie houve un problema con eso. Os finais de legislatura son delicados e todos sabemos como fomos. Xa digo que non quero entrar neso, tamén é verdad que eu traballei dentro das miñas competencias, fixen o traballo como considerei, pidíronse sempre presupuestos a varias empresas, eu descoñezo se a mesma empresa, son 2 ou 3, eu pidí presupuestos a varias empresas, quen fixo o presupuesto máis baixo levou os traballos, eses e outros que quedaron sin facer. Neses días, por cierto, outras empresas fixeron outros traballos se o concelleiro de obras tuvera coñecimiento nin de que se iban facer, e non vou agora a poñerme con ese relatorio porque me parece que está fora de lugar, e o que si teño claro é que eu sempre respetín o traballo dos meus compañeros no equipo de goberno e sempre tuve confianza no traballo que fixeron, e cando dixeron que había un traballo que había que facer e pagar, non puxen ningún reparo, e agora vese que, por lado contrario, ao final acabou por non ser totalmente así, pero ese é o de menos. Había un traballo que do demostrado que está pagado, por certo, un traballo que tiña os estudios previos dos técnicos municipales, que foron a mirar as obras se sabía que facer ou non e en que condicións, os seus presupuestos, e foron feitos. A facturación coincideu, porque coincideu no final de legislatura, pero non estaba o concelleiro aquí. Poderon haber ido a xunta de goberno, non sei se foron ou non, porque non recordo que foron, pero poderon ir a algún, non sei cando foi o último xunta de goberno, ni siquiera sei se estuve, vamos, pero poderon haber ido e non teria que haber ningún problema. En cada caso eu estaba aquí, nadie me chamou, nadie me preguntou, e o alcalde tiña conhecimento que estaban facendo as obras, se nese momento non por min, porque bueno, ao final de legislatura falamos pouco, porque ele tiña as súas complicacións e eu tiña as miñas, había moito traballo e había moitas cousas nese momento encima de todos nós. Pero bueno, igual nos fallou a comunicación, é certo, e en todo caso será culpa de David e miña, e eu aso unha parte que me corresponde, non é culpa da empresa que vou facer o traballo, por suposto, nin é culpa de nin dos técnicos municipais, nin de ninguén. E eu creo que en calquera caso, para min tardouse demasiado en asumir en resolver este tema, pero bueno, sacalo do medio e listo. Eu non creo que faga falta andar a marear con unha cousa, porque se temos que vir agora aquí con todas as actuacións e buscar a puntilla a todas as actuacións que se fixeron, home, todos podemos poñernos puntillosos con moitísimas cousas. Pero bueno, teño claro que fixen o meu traballo competentemente dentro dos meus conhecimentos e das miñas capacidades. Neste concello, durante os 4 anos anteriores, melloráronse moitos precios que se conseguía das empresas e dos administradores a base de pelear con eles e a base de pelear, que tamén hai que dicir, con unha situación que se dá cos concellos e que as empresas non queren traballar, non con este concello en concreto, que este concello xa de antes era un concello máis ou menos pagador, pero hai outros concellos que son moi malos pagadores e as empresas penalizan eso con precios altos
ou con non querer traballar. E durante 4 anos, non solamente eu, outras persoas deste equipo de goberno, como a Pilar, pois traballamos para tamén darlle esa confianza ás empresas e conseguir esas melloras nos precios. E, por tanto, eu do meu traballo estou satisfeito e orgulloso do primeiro día ao último e todo se fixo correctamente. Outra cousa que, pois, bueno, houbera algún motivo para pensar que eses chollos non estaban ben feitos ou calquera cousa, pero aí xa entrou na competencia do alcalde unha vez que pasaron as eleccións e a partir de aí eu non teño absolutamente nada que decir, pero só podo decir hasta o día que estuve. E nada máis, eu creo que o mellor que podemos facer é aprobar isto e sacalo do medio, porque efectivamente xa se retrasou, pode haber vido este pleno anterior que era extraordinario, pero pode haber traído porque os informes xa estaban. E por que non? Porque o informe elaborou no día 13, está fechado, saída e o pleno foi o 14. Bueno, ti solicitaches. Pero se solicitino sobre o pleno anterior. No. Sí. Bueno, é igual. Vamos xa pasou un pleno polo medio. Sí, no, vamos pues bueno, igual, en todo caso, vamos hai algo que di que ten razón Pepe, non? Canto máis se comente, pois parece ser que máis enturbia, non? Eu quero rematar primeiro agradecer outra vez ás distintas forzas políticas, tanto a Partido Popular como Somos, como a PSOE, como a Independientes por Ribadumia, que, bueno, pois parece que vamos a aprobar isto por maioría, porque as empresas que fan os traballos teñen que cobrar. Como hubo alusións, non tiña pensado tocar demasiado este punto, porque pretendíamos pagar terminar canto antes, pero hubo así algunha insinuación ao actual equipo de goberno e houbo algunha ilusión de como se fixeron as cousas. Entonces, pois evidentemente, pois teño que aclarar todo eso. Primeiro, vamos a ver, no seu momento me imagino por parte a unha tensión, digamos, política xusto antes das eleccións, pois Enrique, o concelleiro de Somos, pois decideu facer unhas actuacións que eran necesarias, porque todas as actuacións que se fan no Concello de Ribadumia estean feitas e non estean feitas son necesarias. O que pasa que unhas teñen máis prioridade e outras menos prioridade, pero todas son necesarias. E hai moitas actuacións que nos pediron moitos veciños que están pendientes de resolución, pero que siguen sendo necesarias. Estamos traballando sobre algo. O que si non está ben é que sin comentar coa Xunta de Goberno ou co alcalde que lideraba naquel momento a Independientes de Ribadumia se fixesen unhas actuacións sin consultar para ao mellor quitar un rendimento político. Evidentemente, nós non sabíamos nada, e eu non sabía nada. Bueno, pero sí me gusta aclararlo, porque... Pero, Enrique, bueno, vale, pero, bueno, vale, perfecto. Bien, todas las... Enrique, por favor, estou falando, eu non te interrumpí para nada. Vale, no, pero claro, é que de verdad que iba a tocar moi pouco este punto, e así vou tocar un pouco máis, entendes o que quero dicir? Entonces, bueno, pois se fixeron unhas actuacións sin consultar coa alcaldía, ou polo menos nós non tiñamos ningún tipo de constancia, nin en Xunta de Goberno, nin a secretaria municipal tiña constancia, e algún técnico, efectivamente, pois tiña algunha constancia, pero outros técnicos pois non tiñan constancia, pero en todo caso, solamente había un técnico que tiña constancia. Evidentemente, cando eso pasa, aínda que sea antes das eleccións, o equipo liderado por, bueno, naquele momento por mí, por IR, que era os que estábamos no equipo de goberno, decidimos xusto antes das eleccións, ou 20 días antes das eleccións, ou un mes antes das eleccións, non me acordan agora as mesmas datas, de paralizar as obras. As obras son 11.500 euros, pero creo, porque non teño ahora o dato, creo que estaban valoradas en 25.000 euros. Creo que había un conxunto de actuacións que estaba valorado en 25.000 euros. Pero evidentemente, por indicación do equipo liderado naquel momento por Independientes por Ribadumia, pois solamente se fixeron parte das actuacións. Pero están feitas e, polo tanto, hai que pagalas, estamos dispostos a pagalas, e vanse a pagar. Sí, no, pero bueno, pero fixéronse con todos os parabéns e con todas as actuacións correctas. Evidentemente, pois, ti non actuaches ou non utilizaches os canles adecuados para levar a cabo, e sobre todo porque non había partida presupuestaria. Dito isto, Pepe, porque creo que xa non hai que tocar máis este punto, pero si me gusta deixarlo claro, este equipo de goberno na anterior legislatura todas as cuestións se decidían en Xunta de Goberno. En a Xunta de Goberno estabas ti, estaba Enrique, estábamos, por suposto, pois o equipo de Independientes tamén. Estaba
Mar Rei, estaba Pilar, estaba eu, entre todos, bueno, pois aí pasaban todas as actuacións que se iban a facendo ao longo do día, ao longo das semanas, ao longo dos días, e se aprobaba que a Xunta de Goberno e tiñamos constancia todos de todas as actuacións que se iban a levar. Por lo tanto, evidentemente, pues esas actuacións están feitas, esas actuacións alégrome de que todas as forzas políticas pois decidamos aprobalas, porque, bueno, efectivamente, despois nos se revisaron e as actuacións están feitas e, por lo tanto, pero non pode quedar ninguna duda de responsabilidade a este equipo de goberno, porque non sería de todo sensato. E isto tamén me gusta aclararlo. Puderonse aprobar antes, puderonse aprobar despois, viñeron aquí a un pleno, faltaba documentación, se retirou da punto de orde do día, pudo vir ao anterior pleno, pero non se meteu no anterior pleno, bueno, pois, pero éramos conscientes todas as forzas políticas que estamos aquí de que había un punto que había que aprobar. Neste pleno, pois decidimos metelo, e me parece ben que se leve a cabo. En todo caso, hombre, todos podemos cometer errores, pero sempre hai un proceder e unha maneira de levar a cabo todas as actuacións. E teñen todas uns trámites administrativos que hai que cumplir, a veces un pouco máis complejos ou menos complejos, pero, hombre, ten que ter un mínimo por parte dos servicios técnicos e por parte da secretaria e por parte da corporación municipal ou das xuntas de goberno ou dos gobernos que estamos, bueno, pois gobernando. Dito isto, facendo un repaso máis menos desde o inicio de como se contrataron esas obras sin nos ter constancias, bueno, aclarando un pouquinho esa da responsabilidade que quedaba aí ou quedaba algunha duda, Pepe, pois eu volvo a indicar que me parece, vos agradezco que se aprobe, si pode ser por maioría que se aprobe para pagarlle a estas empresas, e con isto que queda o caso cerrado. En todo caso, non queremos incidir máis sobre esta cuestión. A clave está en que hubo unhas actuacións que se fixeron, que o equipo de goberno pois non tiña constancia ou solamente tiña constancia unha parte do equipo de goberno, e, bueno, pois evidentemente ao longo do 2019 eso non constaba no presuposto, se incluiu no presuposto 2020 e se van a pagar, pode ser un pouco antes ou un pouco despois, bueno, creo que este punto que debe de vir a pleno, porque son, bueno, pois algúns puntos, pois a veces que hai que dar explicacións, e aquí precisamente é onde hai que dar as explicacións aos veciños, porque isto é precisamente o órgano onde os veciños nos teñen que escoitar e saber cada actuacións que fixemos cada un dos concelleiros, ou que estamos facendo cada un dos concelleiros, ou cada punto da orde do día. Por lo tanto, precisamente este punto se debe aprobar en pleno, se debe de traer a pleno, para que os veciños, bueno, pois sepan a xestión que se fixo e que se está facendo. Pasamos a votar este punto da orde do día, que bueno, o expediente de recoñecemento da estación extrajudicial de créditos, das facturas estas de Naturgal e Silvo Cantábrica. Votos en contra, abstencións, votos a favor. 8 votos a favor. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que sería proposta cambio de nomes de rúas e determinación de nome a rúas novas e no Rueiro Ine de Ribadumia. Bueno, este punto da orde do día, que sería o punto número 4, bueno, pois ten, digamos, 3 apartados. Hai un apartado que é o cambio nomenclatura do Rueiro. Bueno, o primeiro punto, digamos, que sería pasar ao idioma galego, pois os seguintes rúas e lugares. No carretera Iglesia do lugar de Barrantes pasar a Estrada da Igrexa, no Rúa Iglesia do lugar de Casal, pois Rúa Iglesia de Barrantes, Rúa Molinos Nuevos do lugar de Molinos Nuevos, pois modificar tanto a rúa como o lugar, sería Rúa Lugar Muiños Novos, Rúa Villaverde do lugar do Couto da Riba pasaría a ser Rúa Vilaverde, a Rúa Iglesia do lugar da Carrasqueira sería Rúa Iglesia de Sisán, e Rúa Puente Arnelas do lugar de Puente Arnelas modificar tanto o lugar como tanto a rúa como o lugar, e pasaría a ser Rúa Lugar de Ponte Arnelas. O apartado número 2 tamén deste punto da orde do día sería a de modificar a denominación das seguintes rúas, bueno, sobre todo para distinguilas, donde Rúa Valle Inclán de Ribadumia, hai Rúa Valle Inclán Ribadumia, Rúa Valle Inclán Barrantes, Rúa Barral de Ribadumia, Rúa Barral de Besomaño, Rúa da Bouza de Ribadumia, Rúa da Bouza de Besomaño, Rúa Bouza de Lois,
Rúa Casal de Lois, Rúa Casal de Barrantes, Rúa Gándara de Lois, Rúa Gándara de Ribadumia, Rúa Gándara de Sisán, Estrada Igrexa de Barrantes, Rúa Igrexa de Barrantes, Rúa Igrexa de Sisán e Rúa Mosqueiro de Barrantes e Rúa Mosqueiro de Barrantes. De Sisán, perdón, de Sisán. E o terceiro apartado, digamos, deste punto sería que, bueno, que hai que asignar nomes aos tramos das rúas, tanto da Pousada de Ribadumia, tanto a calle que vai por detrás de Ribadumia como a que vai por diante da Pousada, que, bueno, pues están sin nomear. E despois tamén queda aquí, detrás do campo de fútbol, no lateral do campo de fútbol do Umia, pois ese tramo tamén sen nome, e, bueno, comunicar que, bueno, pues vai haber unha comisión informativa para ver unhas bases ou unha consulta dos veciños para, bueno, pues poder poñerlle nome, digamos, pues a estas rúas. Alguna aclaración ou observación por parte do Grupo Popular, Ramiro? Bueno, aquí non hai moito que comentar. Nos aquí tamén vamos a votar a favor. Trátase simplemente de, pois eso, de pasar o galego o resto de lugares e de rúas que quedaron sen pasar noutras ocasións. Por outro lado, distinguir entre zonas que teñan a mesma nomenclatura en distintas parroquias, o sea que tamén está ben, e darlle un novo nombre a estas novas calles, e a través, ademais, dun procedemento no que pues, hai unha serie de consultas, de comisións e unhas bases que regulen esos novos nomes que se llevan a dar. Por lo tanto, non temos nada que obxetar e eso, vamos a votar a favor. Gracias, Ramiro. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos Ribadumia, Enrique? Sí, nós tamén vamos a votar a favor, pois por lo exposto nos entendemos que é positivo e aparte, bueno, era pois unha situación que había que ir corrixindo e que se faga, está ben. Con respecto ás rúas novas, que outro día se falou e agora acaba de dicirlo ti, de que se va elaborar unhas bases para a consulta, para buscar o nome a esas rúas, a mí gustaríame que esas bases, así como outras cousas, como ribadumienses en Perdo Galego, que se aprobaran en pleno e a poder ser por unanimidade de todas as forzas políticas, porque eso garantizaría que esas bases quedarían pois xa establecidas para cosas de máis adiante e co concordancia de todo o mundo, que é máis fácil despois, máis difícil despois darlle volta, porque se hai un acordo de todas as forzas políticas, non hai motivo para cambiálo, e eso expresei tamén outro día na comisión, preguntei se era necesario ou non, pero pensei que non é necesario, pero a mí sí me gustaría que esas bases se elaboraran, por suposto, contando coa oposición, e que se trouxeran a pleno e se poderan aprobar por unanimidade, porque tamén daríamos un exemplo que para estas cousas, pois, bueno, somos capaces de chegar a acordos, ainda que por outras non. Gracias. Gracias, Enrique. ¿Alguna aclaración o observación, Pepe? Bueno, eu felicitar ao equipo de goberno e felicitarnos a todos para que parece ser que por fin xa non vai haber máis rúas en castelán aquí neste concello, que xa cantaba. A non ser que se nos escapara algún. Home, non creo. Me parece que eu estuve tamén intentando repasar por se había algo, pero creo que non quedou ningún atrás. Nada, é un tema que xa nos comentáramos na legislatura do 2011, pero bueno, o equipo de goberno daquel momento non lle parecerá ben. Creo que no mandato anterior xa temos falado en alguna ocasión así por riba, pero nunca houve tempo para poñerse con estas cousas. Nada, se se van a cambiar, perfecto. Despois, bueno, recordar ao equipo de goberno que na medida do posible vaya cambiando os cartéis tamén, porque aparte de que hai algún que está tocado, está en castelán, entonces, bueno, habría que cambiarlos. No tema de que comentaba Enrique das bases, claro, a ver, aí xa entramos nun tema máis complicado, porque cambiar o rueiro non é algo que se faga cada ano, é unha cousa que se fai pois de cando en vez, cando toca, cando se acumulan unha serie de desaxustes ou unha serie de cousas que hai que cambiar. Como di Enrique, debería de ser algo no que os partidos estemos máis ou menos de acordo. A proposta que fai o equipo de goberno de facer unha especie de votación de sufragio para que os veciños e as veciñas escollan os nombres destes tres tramos que se van a cambiar agora, bueno, é unha decisión que toma o goberno. Eu non o faría así, pero bueno, está ben, a mí pareceme ben que se faga.
pero sí que considero que se debería de facer cun reglamento máis que cunhas bases improvisadas nunha comisión informativa, que, bueno, xa facelo nunha comisión informativa xa non é tan improvisado, pero porque eu entendo que imos poder aportar todos o que consideremos. Eu creo que sería máis conveniente aproveitar o regulamento que temos non me acordo como se chama, porque é un regulamento que debe de ser do ano catapún, o regulamento de honores e distincións, me parece que se chama, que é o que regula, por exemplo, pois a colocación de medallas, o tema do fillo adoptivo, o fillo predilecto, etc., etc., pero non hai mención de ningún tipo de casos como este, de poñerlle denominar rúas ou denominar edificios. Eu creo que aí é onde debería que aportar, onde debería que incorporar os cambios. Por que o digo? Porque eu creo que dese xeito quedaría máis orgánico, digamos, máis estructurado, máis polo rego, como se suele decir, que veñen sendo unhas bases, porque isto, a fin de contas, non é un concurso, nin é un evento cultural, nin eu creo que é algo máis serio. É algo que ten que perdurar no tempo, por eso se intenta buscar o consenso. En outros concellos onde non hai regulamentos, o que fan é, pois, o equipo de goberno leva unha proposta a unha comisión ou a unha reunión informal, os equipos dos outros partidos pois aportan ou non, e se hai un consenso sacase adiante, pero normalmente suele sacarse un consenso. Entonces, bueno, imos votar a favor principalmente polo tema do cambio dos nomes ao galego e polo tema de que é unha mellora para o Rueiro, pero sí que me gustaría que se tuvera en conta eso que dixen de que sería o ideal, desde o meu punto de vista, modificar o regulamento que xa temos. Gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración, observación, Pilar? Sí, a ver, en principio, empezando casi por lo último, os sinais que hai actualmente, lógicamente non van recoller o de Bouza, de Besomaño, Bouza e tal, pero eu penso que incluso están casi todos xa galeguizados, porque eu recordo en 2015, xusto antes das eleccións, Muñoz non, mira, claro, é que era o que che iba a dicir. Eu recordo xusto antes das eleccións de 2015 que houbera un pifostio porque puxeran molinos nuevos e empezar a saltar nas redes todo o tema de molinos nuevos, bueno, o cachondeo general, que era realmente o que está no rueiro do INE, é dicir, está así, pero bueno, ao final cambiarase, incluso antes das eleccións, entón, eu non sei xusto se as iglesias, teño as miñas dudas, é dicir, eu penso que están todos en galego xa, si que hai que modificar estes que falamos de Bouza de Besomaño, Bouza de... Non sei. Pero bueno, hai que repasalos todos, lógicamente. Respecto do tema das bases, o que falamos na comisión informativa, que era a proposta máis menos que consensuamos, non falamos dunhas bases en plan regulamento, é dicir, falouse, penso que se falou de facer unhas bases, uns criterios, algo que unificase para poderlle poñer nome a estas rúas. Por qué? E dixémolo na comisión. Polo punto seguinte, non, o seguinte que está, que o da renumeración das calles, que vai quedar agora todo, bueno, xa explicaremos no punto, que se vai intentar facer e que se pretende facer máis menos rápido. A ver, calles non se abren todos os días. Outra cousa é cambiar nombres. Eu en cambiar nombres, vale, pero precisamente ahora mismo as que están sin nome son esas 3, según o persoal de Padrón que nos pasou a proposta. Entonces, son esas 3. Si ahora nos temos que poñer a modificar un regulamento que pode ser o de honores e distincións ou outro, que pasa co de honores e distincións? Home, non necesariamente lle teremos que poñer, digo eu, o nombre dunha persona a unha rúa. É dicir, na última vez que eu recordo que era concelleira daquela que se fixo, pois puxéraselle por un lado os nombres de variedades de vides, pois foi cando saiu a Rúa Espadeiro, a Rúa, cal era outra? Rúa, bueno, Alvariño, e nombres de escritores galegos, que foi o que falamos tamén na comisión, é dicir, Valle Inclán e Rosalía Castro non, é Ramón Cabanillas, que é a Rúa do Día.
Entonces, a ver, si nos vamos ao regulamento de honores e distincións, lógicamente, aí limitamos o tema a nombres, é dicir, si un regulamento específico, quizáis, pero un regulamento específico ben feito, e eu creo que agora, para 3 rúas que temos, que non, en principio non está previsto que se abra ninguna rúa máis, ojalá, porque eso quere dicir que habería desenvolvemento urbanístico, pero creo que non vai ser. Entonces, retrasar, porque eso ten que ir a pleno, hai que publicalo, retrasar eso en contra do que falamos da renumeración, a ver, quizáis no. De todas formas, eu iba a dicir no seguinte pleno, é dicir, desde Independientes, pues, vamos a convocar esa reunión, esa comisión informativa, e comprometémonos a facer ese regulamento entre todos, pero traballando todos, non esperando, é dicir, todos temos que aportar, non esperar a que chegue un co traballo máis menos feito e despois, pois, isto non me gusta, isto non me gusta. Entón, a eso sí nos comprometemos. Agora, a proposta que fixemos na comisión informativa, que é a que se trae a pleno, é facer esas bases, criterios, que todos esteamos de acordo, que falamos, para que ninguén poida dicir, pois eu quero poñerlle Cristiano Ronaldo. No. Vale, é dicir, pero eso foi o que se falou na comisión informativa. Gracias, Pilar. ¿Algunha aclaración ou observación por parte de algún...? Sí, Enrique. Eu entendo que haya apuro por solucionar os temas, sobre todo estes cambios, pero sobre as 3 rúas novas, que eu sepa non hai vivendas nelas, e por tanto poden esperar o mellor un pouco, ou non é tan urgente como que non pode esperar un mes ou 2 meses, digo, porque máis adiante falaremos outras cousas e vou volver a decir o mesmo. Eu entendo que este equipo de goberno ten urxencia por facer ese traballo e hai que facelo, e estou de acordo, pero, bueno, mellor podemos esperar 2 meses, iso é o meu punto de vista. Vos, obviamente, tendes con maioría moi amplia e sodes os que tendes que tomar as decisións que para iso gobernades. Desde o meu punto de vista, podes esperar, como se esperou hasta ahora, 1 mes ou 2, que non pasa absolutamente, e solucionar este problema, e outros que veñen ahora máis adiante. Pero, bueno, se vos decides que ten que ser así. Bueno, vamos a pasar a aprobar este punto, número 4 da orde do día. Bueno, efectivamente, o que comentabas un pouco, Pilar, é dicir, bueno, son 3 calles novas que, bueno, é algo moi puntual, é un traballo moi puntual, e ainda así, bueno, pues estamos, creo que comentamos, que eu comentei, é dicir, vais a abrir, pois, unha, bueno, tratar de facer un traballo conxunto para tomar a decisión do nomeamento das calles o máis acertado posible, non? Evidentemente, bueno, pues si en algún momento pues hai que facer un regulamento, por suposto este equipo de goberno está disposto a facer un regulamento, a traballalo de cara a un futuro. Eu creo que ahora mismo estamos abertos a dialogar con distintas forzas políticas para nomear esas calles, en un futuro, bueno, pues ojalá houbera moitas calles abertas, porque eso quere dicir que o Concello de Ribadumia cada día sigue crecendo máis, por lo tanto, pero bueno, eu creo que agora a corto plazo, pues bueno, pues non, posiblemente non proceda, non? Bueno, vamos a pasar a votar este punto, número 4 da orde do día. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Bueno, gracias outra vez máis ás distintas forzas políticas por haber un consenso total neste punto. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é proposta da Asociación de Veciños de Barrantes para nomear a Rúa Remedios Álvarez e Rúa Reverendo Tucho Sineiro. Bueno, con fecha 20 de junio de 2020, de agosto de 2020, presentaron a Asociación de Veciños de aquí de San Andrés de Barrantes pois 2 escritos, bueno, un escrito na que a Asociación de Veciños pretendía que a calle Rúa do Loureiro pasase a denominarse Rúa de Remedios Álvarez. Bueno, eles consideran, nos expoñen aquí no documento, que era unha grandísima muller e que foi un exemplo de humildade, de inteligencia, bueno, e sobre todo unha loitadora para os problemas dos veciños aquí na parroquia de Barrantes,
e bueno, que traballou por e para cada un dos veciños e compañeiras, e bueno, que xunto con outros veciños, e pon aquí ao carón de Doña Lola, grande conseguidora do centro social e de moitas melloras para os veciños de Barrantes, para a capela, para a iglesia da parroquia, consideran que, bueno, pues esta petición que, bueno, que a calle, non sei, que a calle da capela hasta o cruce, hasta a casa de dela, de Remedios e de Doña Lola, pois que se pase a denominar Rúa Remedios Álvarez, sobre todo aproveitando que se vai a renumerar todas as bueno, pois as calles que se vai a comentar no próximo punto da orde do día. E tamén nos presentan outro escrito con esa mesma fecha na que, en representación dos veciños de San Andrés de Barrantes, solicitan tamén ao Concello de Ribadumia que a Rúa do Casal, bueno, pois que se pase a denominar Rúa do Reverendo Tucho Sineiro. Bueno, tamén nos expoñen aquí que consideramos que é unha grandísima persoa, coa súa obra, co seu bo facer pastoral e veciñal, enchido de caridade, bondade e humildade, honrou o nome deste concello e desta parroquia de San Andrés de Barrantes alá por un día, e consideraban que esta petición bueno, pois representa o nome de sentimento enchido de agarimo da maioría dos veciños da parroquia de Barrantes. Bueno, é unha calle que, bueno, pois aparte me parece que en Vilanova foi cura ali en Vilanova, veciño de Barrantes, ten, bueno, celebrado moitas misas aquí neste concello, efectivamente era un defensor da parroquia de Barrantes, foi valedor tamén da festa do viño tinto, e bueno, pois tamén piden pois este nomeamento da calle que iría dende o cruce do Casal ata a iglesia de Barrantes, incluindo o entorno da iglesia de Barrantes. Aquí non está, pero iría hasta aquí, vale? Incluiría todo isto, que se me quedou atrás. No caso de Tucho, creo que esta semana anterior en Vilanova tamén o nomearon ou lle dedicaron unha plaza con este mismo nombre. Dito, bueno, comentado todas estas dúas peticións por parte da Asociación de Veciños, algunha observación por parte do Grupo Popular, Ramiro? Bueno, nos creemos que é super positivo que no Concello de Ribadumia haya colectivos e veciños que queiran participar en calquer aspecto do funcionamento do Concello, xa sexa a denominación de rúas, como que tomen parte de todo tipo de actuacións, porque ao final o Concello traballa por e para eles, está ben que se involucren deste xeito. A nos parece unha proposta correcta, legítima e seguramente acertada. O que sí que tamén consideramos é que, tal como se expuxo nas comisións, e moi ben expuxo ademais tamén, despois xa explicará o seu punto de vista, que é moito máis profundo neste senso que o noso, sería conveniente dispoñer dun regulamento que nos orientase un pouquiño a respaldar ou non este tipo de propostas, e que tamén favoreza precisamente esa participación ciudadana, e quizás non solamente con este aspecto de cambiar o nome na rúa, senón a mellor en outros moitos máis factores da vida do Concello se podían elaborar regulamentos de participación cidadá que serían bastante interesantes e daríanos unha maior magnitud tamén ao Concello a hora de tomar decisións. Neste sentido, vámonos a abster, deixando un pouco a decisión pois no equipo de goberno, que para eso ten a maioría. Por suposto que se houbera un regulamento que apoyase este tipo de decisións, pois o mellor sentido de voto sería distinto. Gracias, Ramiro. ¿Algunha aclaración ou observación por parte de Somos, Enrique? Sí. Bueno, eu entendo que todos estamos totalmente a favor de que se hai unha persona que durante a súa vida traballa en favor dunha parroquia ou do concello ou de determinados colectivos, que se lle recoñeza o seu traballo. É moi positivo que haya colectivos que recoñezan o traballo de determinadas persoas, estas que falamos hoxe ou outras, e é moi positivo que nos concellos se pode facer un recoñecemento, se poñerlle un nombre a unha rúa, se outro tipo de recordatorio, como foi no caso de Cuco, que tamén hai que recordar que o Partido Popular ao principio non quería, cando gobernaban eles, e cando non gobernaron eles, estiveron encantados. O importante ao final é que se pode facer, non? Pero bueno, por lo tanto, estou a favor de que ese colectivo, bueno, eu a esas dúas personas coñecinas poucas, porque son de outra xeneración, pero eu entendo que se hai un colectivo grande e hai unha parroquia que
que defende o seu traballo, pois é razonable que o Concello este aí. Do que xa non estou tan a favor é do procedimento que se sigue, porque non porque estea mal, non porque a Asociación de Veciños actuara mal, todo o contrario, eles actuaron como tiñan que actuar e con total corrección, pero dende o Concello eu vexo que houve unha premura a aceptar a proposta e a traerla a pleno e vais a aprobar sin, ao mellor, pois, haberse parado a darlle as suficientes voltas e a valorar pois o que se vai a facer. Un cambio de rúa é unha cosa que é complexa, que obliga pois a todos os veciños a que viven nesa rúa a facer unha serie de trámites a posteriori. Pode en algún momento determinado pois non gustar a todo o mundo, non creo que sea o caso, pero podía darse e mellor había que haberse parado e haber visto e haber falado con a asociación e haber estudiado outras alternativas, porque hasta onde eu sei tampouco é que fora urxente, non era unha cosa que quixeran deixar para dentro dun ano ou dous, pero podían esperar un mes ou dous e valorarlo con máis calma. Estaban hasta onde eu sei dispostos, pero bueno, eu creo que isto, sen un regulamento, que o que falábamos antes, é peligroso ademais, pois por outra cousa. Mañán pola mañán, calquer outro colectivo deste Concello, e hai moitos, pode entrar pola porta con unha solicitud como similar a esta, e ademais escollendo a rúa, que é o que se fai neste caso, e imos sentar un precedente moi importante se se aproba isto hoxe aquí así, de que habrá que dicirlle que sí a quen sea como sea, e iso pode dar pé a certas controversias no futuro próximo, e eu creo que é peligroso desde o meu punto de vista, con un regulamento que non iba a impedir dar este paso igual, pero si enmarcalo un mínimo de unha fórmula mínima que permitira facer a solicitud cos certos parabéns e cunha maioría, porque aquí todos sabemos o caso de Remedios e de Fucho, todos sabemos ese caso, pero podía darse o caso de que non, ou mellor ven mañan unha entidade a propoñer un nombre do que nós non coñecemos ou non valoramos como deberíamos valorarlo, e iso tense que poder defender documentalmente, poderlo explicar, e os políticos, pois, ainda que non coñezamos o caso, podamos darlle o visto bo ou non. Pero en calquera caso, o que non pode quedar isto un pouco a expensas de que un colectivo máis ou menos grande entre pola porta e fa unha solicitud, porque é peligroso. Os colectivos fan o seu traballo ben e non hai nada que temer deles, pero claro, en fin, se empezan a aparecer entidades e a propoñer nombres, o mellor topámonos aquí cun pequeno lío. Outro seguro de que non, porque a xente é moi normal e funciona pois de outra maneira, non? Pero bueno, sempre hai quen pois nun momento determinado, pois ao ver estas cousas pensa e decide, e en Ribadumia temos moitos colectivos e seguramente temos moitas persoas que merezan unha rúa, unha plaza, un busto, un monumento en algún sitio ou unha placa. Eu creo que o mellor, pois neste caso habría que verlo tomado con un pouco máis de calma. Eu non vexo a urxencia e igual esperar e aproveitar todo este movimento que temos estes días, facer un regulamento, tampouco nos vai levar 6 meses, e antes de final de ano pode estar todo listo e aprobado, e facelo, pois, o mellor, pois, coas cousas como Dios manda, desde o meu punto de vista, de unha maneira máis formal, tamén darlle o mellor, igual hai que poñer en valor a figura destas persoas, porque eu coñecinas de medio lado e moita xente o mellor non sabe porque vamos a poñer eses nomes esas rúas, e se traballa igual tamén o hai que facer previamente. E eu creo que para min isto é moi a miña proposta. Eu xo dixo outro día, igual era esperar. Eu polo que falei coa asociación, mentre non lles pagamos esperar un ano e as cousas se fagan ben, non van ter un problema, e bueno, eu creo que sería o máis acaído para evitarnos outro tipo de problemas e para entrar en controversias, porque o primeiro que pode dicir calquera é porque este sí e outros non, por moito que hai unha solicitud. Entonces, a mí preocúpame a forma na que se fai o proceso. Estou completamente de acordo, vou estar na votación porque creo que a maneira de resolvelo non é a máis, non é que me gusta, acabo de explicar os porqués, pero desde logo todo o apoio á asociación e darlle toda a razón que efectivamente esas persoas pois merecen, eu non sei se unha rúa, pero bueno, sí que merecen o recoñecemento, e que o Concello, a xente que vive en Ribadumia, a xente que ven de fora e a xente nova, sepa pois que esas persoas fixeron un traballo, que no caso de Remedios foi un traballo pola parroquia importante, foi un traballo coas súas compañeras na conserveira, na defensa dos seus dereitos tamén moi importante, porque foi unha muller moi que peleou moito
por esa defensa, e no caso de Tucho pois foi un cura que, igual que Don Dositeo, foi dos curas que axudaron moito e foron pioneiros en abrir a iglesia máis cara á ciudadanía, en dar as misas en galego e en ter unha visión pois, da iglesia que naquele momento, naquela época, naqueles eran novos, pois non predominaba, e nese tema foron pioneiros e mereces un reconhecimento. Gracias. Gracias, Enrique. ¿Alguna aclaración ou observación por parte do grupo do PSOE, Sí, Pepe? a ver, bueno, estamos todos, tanto Ramiro como Enrique como eu, creo que na mesma línea. A isto me refería cando decía que había que aprobar un reglamento. Eu sei que o reglamento leva o seu trámite, leva o seu traballo e leva o seu tempo elaboralo. Pero, bueno, eu hoxe, simplemente por informarme un pouquiño, atopei un internet dun Concello de Galicia, 7 páginas ten o reglamento. O sea, non hai que elaborar unha constitución. É un reglamento que se pode adaptar a Ribadumia perfectamente, se lle poden engadir cousas nunha comisión informativa, no plazo máis breve posible se saca para diante. Pero, bueno, a premura que ten o equipo de goberno xa justificarán eles, como sea. Eu non o comparto, pero son o equipo de goberno quen goberna e nós simplemente aportamos aquí a nosa opinión e cando nos deixen, pois, participar. Hai que valorar, como decides, a labor dos colectivos sociais e sobre todo tamén das persoas que destacan dentro dos colectivos, porque estar nun colectivo por estar está moi ben, pero estar nun colectivo dedicándolle tempo, traballo, dedicándolle cartos, dedicándolle salud, pois todo eso todavía ten ter moito máis en conta. Ocurre que, como ben decíades antes, con este tipo de actitudes de entrar a tomar estas decisións de cambios de vías ou de nomes de vías e estas cousas sin ter un reglamento que nos oriente, que nos acote as cousas, que nos diga por onde hai que ir e as cousas que se deben de facer para ben e as que non se deben de facer tamén para ben, pois abrimos unha porta que despois é moi difícil de cerrar. Eu non sei, a ver, isto xa sei que pasou antes, aquí hubo este mismo colectivo con esta mesma xente, xa quixo facer isto en outras ocasións, non pudo facelo porque non lle entraron, bueno, non lle fixeron un caso, pero nin estaba ben o de antes de impedir todo tipo de iniciativas como esta, nin tampouco creo que está ben o de agora, de que se calqueira que poida vir por aquí, pois que poida dicir, pois eu quero lle poñer, eu máis os meus amigos, os meus grupos social, pois queremos poñerlle un nome a unha rúa, ou unha plaza, ou un edificio. Eu creo que ten que haber un regulamento, como hai para moitísimas cousas neste Concello, e todos os que estamos nesta mesa sabemos que con regulamentos todo funciona moito mellor. E sabémolo porque desde que empezamos a gobernar en 2015, o único que se fixo no primeiro ano foi cambiar regulamentos. Podemos empezar polo da piscina hasta por calquera, escolas de ocio, todo estaba bastante pois descoidado e houve que reformar moitas cousas. Entonces coincidiremos en que os regulamentos son os que fan que un concello funcione ben e que os políticos teñamos que intervir menos tamén en certos asuntos. Ceñíndonos a este caso, aquí temos un caso moi particular de que con estes dous cambios de nome de vía tamén se van a eliminar dous topónimos locais. Non? Como se vai facer entón? No, a ver, bueno, eso. Ahora me dis. Si non se eliminan, pois en parte ou como sea, pero bueno, ahora Pilar nos explicará o que se vai a facer, porque tampouco temos máis información, pero a cuestión é que así como temos lavadoiros, fontes, pontes, igrexas e outro patrimonio histórico, tamén temos o patrimonio histórico inmaterial, que son este tipo de nomenclaturas dos lugares, das rúas. Nunha zona como Barrantes, que medrou tantísimo urbanísticamente, obviamente os lugares deixaron de ser lugares e son rúas ou son avenidas, pero conservaron o nome casi todas do lugar que ocupaban. Precisamente o Loureiro é o lugar de Loureiro desde sempre, o Casalo, pois o mismo. Entonces, bueno, con un regulamento tamén podes acotar estas cousas, podes guiar un pouco a xente que propoña que poden facer, que non poden facer, sobre todo que teñan unha base documentada de por que non o poden facer. Aquí tamén temos, bueno, hai que, como dixen, recoñecer
a esta xente o labor que fixo, e nós, se non fora polo respeto ao colectivo e polo respeto ás 2 persoas, nos votaríamos en contra, porque eu personalmente e o meu partido estamos completamente en contra de que isto se faga sin un regulamento, pero, como digo, por respeto ao colectivo que propuxo a unhas persoas que son completamente válidas e completamente legítimas para ocupar o nome dunha rúa, pois imos absternos, pero isto, bueno, non quere dicir que estemos ni moito menos de acordo con este proceder. Incluso a Xunta do PP, que, bueno, non sería eu quen defenda a labor que fai, ten iniciativas e ten ideas, pon cartos para que, por exemplo, a toponimia, que estas cousas se protexan moito e que sigan estando aí, a pesar de que o avance da sociedade pois vai en contra de que perduren. Creo que aquí precisamente no Colexio de Barrantes no ano pasado se fixera un curso ou se presentara algo nese sentido de conservación do patrimonio inmaterial. Entonces, bueno, eu creo que o Concello ten que, aparte de tratar de non enfrentarse cos veciños, ten que tratar de encauzar as cousas, de encarrilalas. Un reglamento non é tan complicado de aplicar aquí, porque non é unha cousa tan difícil. E tamén, sobre todo, que parece que aquí estamos ahora dicindo que sin reglamento non se pode facer nada, o reglamento tamén protexería aos que fan estas iniciativas, porque non é o mismo que a unha persona que ti consideras que lle poñan o nome dunha avenida grande importante a que lle acaben poñendo pois, ese nome nun caleixón nunha esquina. Hai tamén rúas de prestixio e rúas que, pois, como que se diga, non me gustaría que unha persona que eu propoño pois que vaya a caer nunha calle que non é a máis adecuada. Entonces, bueno, ímonos a abster, pero si insistir en que o reglamento aquí é fundamental segundo o noso punto de vista. Gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración o observación, Pilar? Sí, vamos a ver, eu resumindo todo o que acabades de dicir, bueno, si queres aclaramos antes vamos a ver, o martes cando tivemos as comisións informativas, eu xa vos dixen que ainda estamos pendientes dunha reunión con a Asociación de Veciños. Entonces, Caleixón Loureiro non desaparece porque eles consideran que a Rúa Loureiro, antes era a Rúa Loureiro, desde donde ven a carretera que vai hacia a ponte de Barrantes, que é donde vivía Remedios, hasta aquí, hasta onde está a capela. Vale, entón, hasta a capela sería a rúa Remedios Álvarez, e a partir da capela hacia arriba, que é onde están os edificios, que era o que dicías ti outro día na comisión informativa, vai seguir sendo igual que Caleixón Loureiro. No tema do casal é o mismo, é dicir, o casal realmente, polo que pon aí no rueiro que hai, empeza prácticamente na estrada xeral, na torre. Entonces entra hacia dentro, despois vaise por diante da casa de Lino, ven sair aquí arriba as Mimosas e sigue todo hacia a igrexa de Barrantes. Entonces o que se trata é solo de limitar esa parte que vai desde donde o que sería acaba na rúa Mimosas, aquí no centro, hasta o que é todo o entorno da igrexa. É dicir, seguiría habendo lugar de casal e rúa casal. Entón, eso en principio vaise manter. O que vos dicía, a ver, non é por criticar, pero hai un refrán que resumiría todo o que acabades de dicir. E é que todos nos acordamos de Santa Bárbara cando trona, non cando chove. Entonces, tanto o Partido Popular como a nós, como a ti e como a ti, tivemos eles bastantes máis anos hasta 2015, nós tivemos 4 anos en conxunto de 2015 a 2019 para facer cousas destas. Lóxicamente fixemos regulamento, repasamos ordenanzas, fixemos moitos traballos, e este tamén se podía ter feito. E máis, outro día na comisión informativa dixestes que en 2011 xa se tratara ese tema na legislatura anterior, na de 2011 a 2015, que se tratara ese tema, pero que Salomé se negara a facer un regulamento, vale. E o que dicías ti, no 2004 creo que foi, que aí estaba, o sea, era eu concelleira daquela, non é que houbera un lío nin que non se aceptaran as súas propostas, simplemente foi que había unhas propuestas de Independientes por Ribadumia, houbo, como Salomé daquela non estaba de acordo, medio meteu a Asociación de Veciños, e ao final foi o que se decidiu, o que falamos antes, escritores
e os nomes das variedades de vides. Pero claro, que nos acordemos de Santa Bárbara cando trona, os veciños non teñen a culpa, lógicamente. Entonces, se os veciños fan unha proposta, ahora nós por dicir o que falabas antes, deixación de responsabilidades, porque nos olvidamos durante 4 anos de facelo, eles non teñen a culpa, e non teñen por que estar a esperar, porque se tan fácil é un regulamento de 7 páginas, joder, tivemos 4 anos para facelo, e non o fixemos. Entonces, eles fixeron agora unha proposta, buenamente é o que consideran. Penso, polo que oín, que todos estáis de acordo coa súa proposta, non estáis de acordo co procedimento, por dicirlo de alguma maneira, que é o fácil. É dicir, si, a asociación fai moi ben, fai non mal o equipo de goberno, non pasa nada. Ahora, o que non pode ser é que todos aquí tivemos no seu momento responsabilidades de goberno e ninguén lle acordou, porque pois, non houbo casualmente ninguén que propuxera nin neses 4 anos, e na legislatura anterior, o 2015, pois non se quixo. Entonces, o que falamos, é dicir, eles propuxeron, por que agora nós que non fixemos o que tiñamos que facer, temos que castigalos e dicir, non, señores, hai que esperar a que fagamos un regulamento, e se nese regulamento ten cabida esa proposta, aceptamos ya. Pero eso pasa. Bueno, a cuestión é, nós, xa o dixen antes, comisión informativa e facemos regulamento, pero facémoslo entre todos, pero a partir de ahora para diante. Non hai problema. Sí, no, eso é o que estou dicindo eu en relación, claro, o que vos dicides, que é moi fácil dicir regulamento, pero, volvo a repetir, todos tivemos responsabilidade de goberno e puídosenos acordar no seu momento facelo. Os veciños agora non teñen por que sufrir que nós non fixéramos eso, nin teñen por que esperar. Sin máis. Sí, Enrique, tenga. Efectivamente, se o primeiro alcalde que tuvemos en democracia o fixera todo, os demais non tiñamos que facer nada. A ver, hai que entender que as cousas non, cada un fixo o que considerou cando gobernou, e nós fixemos o que consideramos nese momento. Pois, como ben digo o alcalde, hai prioridades, e nós, pois, no goberno anterior houve unha serie de prioridades, e todos temos a culpa que non se fixera isto, como moitas cousas, porque mañán seguro que xurde outra, e eu estou seguro que no que quede a legislatura que se van a tener cousas aquí para aprobar que non había feitas, ou que hai que cambiar e adecuar aos tempos. Bueno, pero iso é normal, porque a vida vai evolucionando pouco a pouco e as cousas van xurdindo. Non podemos poñernos nese plan de que todos tiñamos que haber feito todo, porque non é posible. Se é certo que se houve un momento onde xurdeu tamén non se fixo, pois os que estabas nese momento e os que estuvemos no momento seguinte, bueno, como estábamos nunha minoría moi amplia, temos menos responsabilidade que os que estabas nun goberno compartido, pero bueno, tamén vos decidistedes non facelo. Eu quero dicir que, jolín, ese non me parece un argumento. E despois, non se castiga a nadie. Eu creo que non estamos propoñendo castigar a ninguén. Estamos propoñendo tratar tamén a todo o mundo por igual. Porque se ahora se aproba isto, e vai se aprobar, entendo, para unha entidade, pero para a seguinte se sometemos ao regulamento, ahora estamos favorecendo a unhas e as de despois que esas teñen que pasar polo aro. A mí isto tampouco me parece un argumento. É unha decisión vosa, pero non me parece que sea un argumento a defender aquí. Eu entendo que se considerades como consideramos nós que é necesario un regulamento, non castigamos a asociación porque espere un mes ou 2, non a castigamos. Aquí nadie está dicindo que non se vaya a facer eso. O regulamento estará pensado para que estas cousas se poidan facer, non para poñerlle pau nas rodas. Entonces, bueno, non retorzamos tampouco as cousas. Se non quere desaparecer este tema, vótase e sin maior complicación, pero ten en conta que tenes que asumir as consecuencias do que fagades tamén. Eu, en fin, eu dixeno máis pola preocupación de cara a un goberno, que non porque a min me vaya ou me veña nada nesta festa. Eu son un veciño máis e fora de aquí, e considero, e como político teño que facer a argumentación que me corresponde, que é defender que as cousas se fagan reguladamente para todos, non para un sí e para outros non, porque senón pois temos un problema. Gracias, Enrique. ¿Alguna aclaración, observación, Pepe? Sí, eu, para terminar, simplemente que o que dicía Enrique, se non se fixo antes xa non se vai facer máis, estás entonces mellor pagar, marchar. Aquí temos sorte de que demos con esta xente e de que poden aceptar certos cambios na proposta que fixeron, ou son flexibles e tamén entenden que a mellor pois non está de todo ben eliminar un nombre completo dunha rúa ou dun topónimo, o que sea, porque demos con esta xente.
ti imagínate que puderas haber dado con xente que che diga non, ou se aproba isto ou nós non queremos saber nada. Entonces, claro, sin un regulamento non hai maneira. E o que di Enrique, de que agora se faga así, tiremos para diante, patadón para arriba, como se di no fútbol dos rapaces da escola, e que despois fagamos un regulamento e os que veñan despois teñen que entrar polo aro, a mí parece un agravio comparativo, realmente. Agora, é a decisión do equipo de goberno, para min considero que é un error, eu non o faría así, por esperar un mes, 15 días, ou, bueno, 15 días non, pero un mes, 2 meses, eu sei que esta xente perfectamente o pode asumir, non hai ningún drama, ningún problema, e as cousas faríanse, desde o meu punto de vista, como quero deixar ben claro, faríanse ben. Agora, bueno, posiblemente non pase nada, porque estas cousas non xurden cada 15 días, nin nada, pero non costaba tampouco moito facer as cousas dese xeito, e nada máis. Gracias, Pepe. Vamos a ver. Bueno, percibo que as propostas da Asociación de Veciños percibo por parte das distintas forzas políticas que son aceptables, porque polo menos nos está dicindo que non. Evidentemente, para todo fai falta un regulamento, e nós vamos a traballar nun regulamento. Nós si temos un pouco de presa, porque nós a 1 de xaneiro, si todo é posible, que tampouco sabemos, pois de feito se vai a explicar algo no próximo punto, que é a renumeración, edificacións e parcelas urbanizables, e aquí pois si se lle pode dar ou si se pode quedar contemplado o nome das calles, pois evidentemente é un traballo feito. Ainda que nós queremos ter reunións cos veciños, e vamos a ter reunións cos veciños para aclarar este punto, e se hai dudas ou se hai algunha confusión, porque este é un traballo que non solamente se fai para un mes, nin para un ano, nin para 2, é un traballo que se fai para moitos anos, poden ser 10, 15, 20 anos, ou a menos que veña outra corporación municipal e decida cambiar pois algún criterio. Pero en todo caso é un traballo pois de futuro, é un traballo para anos. Eu creo que nesta proposta primeiro se cumplen, digamos, todos os aspectos. Primeiro, coidamos a toponimia, porque non se perde ningún dos lugares que poida ter este concello, non se perde o Casal, non se perde o Loureiro, e simplemente se trata de poder darlle esta proposta por parte da Asociación de Veciños, que son 2 persoas, como dixéstedes, son un caso moi particular, pero nadie dice que non, polo tanto, é dicir, é que o vemos ben, entonces se pode quedar recollido, pois eu creo que tamén temos que aproveitar esta ocasión. Evidentemente é unha responsabilidade deste equipo de goberno, e nós vamos a asumir a responsabilidade de nos próximos días ou no próximo, porque tampouco hai nestes puntos, tampouco hai cambios todos os días, nin hai cambios todos os anos, nin hai cambios todos os meses, hai cambios cando suceden. Ahora mismo quedan 3 calles en Ribadumia por nomear, que, pois xa o comentamos antes, son na Pousada de Ribadumia a calle que vai por atrás e a calle que vai por adiante, e aquí a do campo de fútbol. Nesta proposta que fixeron os veciños de Barrantes, trátase de darlle un recoñecemento a 2 persoas que fixeron un traballo importante no concello ou fora do concello, pero de unha maneira que son persoas representativas, como pode ser Remedios e como pode ser Tucho. E simplemente se trata, de cumplir, digamos, pois esta proposta sensata, sobre todo sensata por parte dunha asociación de veciños. Evidentemente, se ven calquera entidade cultural, deportiva, social, etcétera, con propostas que son pouco correctas, pois evidentemente estas cousas hai que replantealas, por suposto, non? Pero creo que non é o caso. Eu creo que todos estamos de acordo en que é unha proposta razonable, é unha proposta que creo que nos está convencendo ás distintas forzas políticas, e, por tanto, é necesario facer un regalamento para este caso concreto? No. Que vamos a estudiar en consenso ás distintas forzas políticas o nomeamento das 3 calles que pode quedar pendientes? Sí. Fai falta un novo regulamento de cara a un futuro? Estamos dispostos a facelo. Polo tanto, eu creo que este é un pouquiño o resumen general deste punto. Pero, sobre todo, coidamos os lugares que non se deixan de perder, tanto o Casal como pode ser o Loureiro, e se lle dá o recoñecemento que é unha proposta por parte dunha asociación de veciños, e, polo tanto, cumplimos con todo. Evidentemente, se non fora unha asociación, se non fora
unha unha proposta razonable, pois evidentemente habría que estudialo con moito detalle, pero non é o caso. Eu creo que aparte estamos dicindo, é un caso moi particular, é un caso no que todos estamos de acordo e polo tanto se pode quedar recollido, pois perfecto, que é o que estamos a facer. Agora, nós como equipo de goberno nos comprometemos a facer un novo regulamento para as próximas calles que poidan xurdir ao longo dos próximos meses ou ao longo dos próximos anos, que non hai, ojalá houbera moitas, porque iso, se houbera novas calles para darlle nome, pois por suposto iso sería un crecemento do Concello de Ribadumia, que aínda que estamos traballando con nelo, pois evidentemente son procesos moi lentos e polo tanto pois tardan anos en anos en consolidarse. Dito isto, pasamos a votar este punto número 5 da orde do día. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é a proposta de renumeración de edificacións e parcelas urbanizables. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Vamos a ver, o que traemos neste punto é a aprobación, o sea, o inicio do expediente, por dicirlo de alguna maneira, para aprobar unha renumeración de todo o Concello, tanto das edificacións que xa están construídas como das que nas que se pode construir. Si nos fixamos, eu son a primeira que me poño como exemplo, porque donde vivo eu pasa, é dicir, en xeral no Concello hasta ahora o que se facía era o último que fai unha casa, o último que fai un edificio é o que leva o último número, independentemente de onde está. Entonces, hai números pares pola esquerda e pola dereita, hai números impares pola esquerda e pola dereita. Eu, por exemplo, que son o número 38, o meu lado está o 30 por un lado e do outro lado está o 35, e máis palá está o 33, entón trátase de regularizar esa situación e que sexa fácil. Aparte deso, hai outros lugares que non teñen outras edificacións, outras parcelas que non teñen numeración, non teñen número, e sempre se lle dá o último. E outra das cousas que se pretende facer é que hai edificacións que teñen incluso por outras reordenacións anteriores incluso 3 números, porque non se lle quita 3 números na parede, refírome, pois porque non se lle quitou no momento que houve algún tipo de modificación por unha casa nova ou porque é A e B, e entonces todo eso dá lugar a confusión en general, é dicir, pois para, imaginadevos, pois para un carteiro que anda a repartir os vellos, xa nos coñecen prácticamente a todos que o bo que ten pois vivir nunha poboación de tamaño reducido, pero por exemplo os novos sempre teñen problemas donde están os números e como os localizan. Entón a idea é facer un traballo en 5 fases, en principio, que é o que está establecido, no que primeiro o que se faría sería elaborar unha cartografía dos eixes esenciais das rúas e camiños do Concello. Ahora mismo teríamos localizados casi 3.000 unidades as que habería que renumerar, 2.000, casi 400 ou algo máis de 2.300 que están xa feitas, construídas, e despois algo máis de 600 que son parcelas nas que se podería construir, tanto no casco urbano como nos núcleos rurais. Despois, pois, habería fase segunda, que sería a determinación dos elementos afectados polo rueiro, é dicir, todas aquelas edificacións que resultarían afectadas polos cambios de numeración. Nunha terceira fase sería a digitalización e xeorreferenciación das delimitacións dos núcleos, para que eso quedase dunha maneira para sempre, é dicir, independentemente de que eu poida ter ou non o número colocado na parede, pois todo o mundo polas marcas xeorreferenciadas sabería que esa parcela ou esa casa ten o número, ou eu mañán vou facer unha casa nunha parcela que non está edificada e sei que me vai tocar ese número, porque é o número que xa ten asignado. Despois habería unha cuarta fase, que sería a numeración de todos os elementos afectados, con unha serie de criterios que vamos ir vendo conforme se vai elaborando o proxecto, e unha quinta fase, que sería a revisión, control de calidad e verificación dos resultados.
non se vai ver moi ben, pero este sería máis ou menos o resultado. A parte de arriba é como está ahora, non se ve desde aí, pero, por exemplo, o número 1 e o 2 están aquí. A casa seguinte, a edificación seguinte sería o número 15 e a seguinte é a 4, dice, para ver o que hai. E como quedaría sería desta maneira. As parcelas que están en amarillo serían as que xa están construídas, as azuis máis oscuras serían aquelas de casco urbano ou núcleo rural, núcleo rural son as violetas, que xa quedarían asignadas cun número, aínda que non teñen ninguna edificación, porque nelas sí se podería construir. A idea do equipo de goberno, evidentemente, é abrir este procedimento e, sempre e cando a pandemia que estamos a padecer non lo permita, intentar ben nas casas de cultura das parroquias, ben a nivel de reunións veciñais máis limitadas, según vayamos podendo, explicarlle isto a todos os veciños, ver como serían as renumeracións, axudarlle incluso a moitos veciños que o mellor teñen dificultades, imaginade unha persona maior que porque lle corresponde o cambio na casa, na edificación na que vive, ten que cambiar o recibo da luz, o recibo de teléfonos, en Facenda, é dicir, desde o propio Concello facilitar a maneira de que esa persoa realice eses trámites da forma máis fácil para eles posibles, así recordando, podería ser algo parecido que se fixera na anterior legislatura, cando foi a regularización aquela que se fixera catastral, algo así, é dicir, unha vez que estea feita esa explicación e ese traballo, traelo ao pleno, si pode ser o de novembro, pero bueno, a idea que entrará en vigor para o ano que ven, a proposta definitiva para a súa aprobación. Gracias, Pilar. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Grupo Popular? Ramiro? Sí, bueno, a nos parece unha actuación super necesaria. Nos últimos anos os núcleos tanto rurais como as zonas urbanas se foron expandindo, foron aparecendo novas edificacións, evidentemente en moitas zonas o que se comentaba aí quedou a numeración descontinuada, en outros sitios incluso desdoblada, en outros incluso sin número. Desta maneira vamos a conseguir ordenar e racionalizar de alguma maneira a disposición de vivendas e fincas urbanas nos núcleos, sobre todo nos que máis o necesitan. Ademais, supón a elaboración dun documento cartográfico que podría ser bastante extenso, actualizado, e que é un traballo técnico interesante para hacer no Concello. Nos o único que esperamos é que despois realmente o Concello este do lado dos veciños a hora de todas as trámites que van a ter que realizar a nivel catastro, a nivel, todos os niveles, para poder votar unha má que non supoña un gran trauma. Neste punto tamén vamos a votar a favor. Gracias, Ramiro. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos, Enrique? Sí, ben, así como outras cousas no seu ponto de vista facedes de pena, esta é unha moi boa actuación que eu creo que é moi necesaria, hai que parabenizar por ela, porque efectivamente é algo que había que facer e é positivo que se faga, e é unha actuación que hai que poñer en valor. Eu voto de menos que non aparecera no orzamento, igual non o mirei eu no orzamento, e que non se nos dixera o custe que vai ter, pero mellor non o vi eu, tampouco é unha cousa que me leve alá, pero eu creo que iba no orzamento recollido. Eu non recordo ahora mismo, podo mirar o importe, pero está nos outros traballos técnicos. Vale, se está no orzamento, pois vale, non o recordo, como aquí non puxechedes de outros trabajos técnicos, hai unha vale, como aquí tampouco se puxo nin. Penso que 4.000 euros, por aí, pode ser. Ben, 5.000, sin maior rebate, se está no orzamento, pois xa está, non tiña a dúbida, pero isto non hai máis historia, con todo o demais, pois efectivamente a casa de meus pais é unha destas que ten 3 números no portal, falamos outro día na comisión, pero sí que eu creo recordar foi unha conversación de hoxe. Sí, por todo, pero eu entendo que cada certo tempo convén e que a actuación que se vai a facer efectivamente ocurrir os ocos vai a deixar o traballo feito para moitos anos, e por iso entendemos que é positivo e vamos a votar a favor. Gracias, Enrique. ¿Alguna aclaración o observación por parte do Grupo do PSOE? Sí, igual, de acordo coa actuación, é moi necesaria, por non decir tamén que é fundamental.
xa se tiña que haber feito fai moitos anos, non sei por que se fai agora, Pilar. Porque toca. Xa. Bueno, nada, decir que non solamente vai ordenar o que hai, sino que vai asentar unha base ordenada para o que ven. Entonces, fundamental. Me imagino que tamén vai a levantar algún dolor de cabeza por aí, en alguna, porque seguramente que haxa que pagar por alguna parcela que a mellor non se paga, ou non sei, estas historias non pasan, non? No, para nada. Sí, igual con esto se descubre alguna historia, pero bueno. No. En fin, a fin de contas, igual como decía Ramiro, que vai haber máis traballo aquí por unha temporada en catastro, en atención ao cliente, como se suele decir. Bueno, hai que estar preparados, e que é moi necesario isto, e tamén imos a votar a favor, claro. Gracias Pepe. Bueno, para rematar este punto, algunha aclaración ou observación, Pilar? Non, a verdad que non me acordo que dixeras. Hoxe, bueno, falando con unha persona, comentoume pois que incluso houbera problemas con Facenda, unha persona, por eso me saiu que non ten nada que ver con eso. Aparte, ni siquiera na mesma parroquia, o sea que non. Vale, bueno, eu creo que sí, Martín. Sin problema. Na rúa Cabarcos en Sisán, por exemplo, popularmente conocido como Barrio Alegre ali, a nomenclatura da rúa é esa, que os números da rúa están impares a izquierda, pares a dereita, e son todos programativos, fai como 30 anos. Que o Concello vai indo a monte pouco a pouco, non digo que non, pero que isto que non se fixo nunca tampouco non é certo. Isto ven de fai moito tempo, e xa se facía ben antes, que se foi deixando de man é outra historia, pero sí se facía ben, e sí está posto así, se manda de unha volta por varios sitios do Concello, e comprobaredes que as numeracións están pares a un lado, pares a outro, e programativas, como exemplo da rúa Cabarcos en Sisán. Gracias, Martín. Eu non sei se a rúa Cabarcos en Sisán, evidentemente non coñezo todas as rúas. O que sí che podo dicir que a persona que asigna os números no Concello é a mesma persona que asignaba os números no Concello en 2011, en 2012, en 2013, en 2014, é dicir, é a mesma persona, e esa persona o que di, e Dolores penso que o sabe, é que o último número leva a última casa que a fai, da igual que estea á dereita, á esquerda, no medio, no principio ou no final. Para exemplo, un botón que estou no medio da Rúa do Freixo, teño o número 38, ao meu lado creo que está o 35, e estou no medio. Non. A miña casa está feita desde o ano 2001. O sea que, no, perdón, teño a licencia desde o 2001. Fíxena no 2003. O sea que non é por meterse con ninguén, pero efectivamente non é por meterse con ninguén, pero non está como distí. Pode haber un sitio puntual, non o vou discutir, pero por eso digo. Estou te repetindo que está indo a monte a xestión do Concello nese asunto. Antes estaba correcto, agora está indo cada vez a peor, a monte. Vale. Gracias, Martín. Ramiro, ti dirás. Gracias, Martín. Algunha aclaración, Enrique? Por meterme con Martín un pouco, xa que fala. Cuidado. Non, é certo, non se está indo a monte. Había uns criterios de actuación de moitos anos, pero non era o mismo unha parroquia con 4 casas, un núcleo con 4 ou 5 casas, que se poñían as 4 ou 5 casas números seguidos, que unha rúa máis grande se numeraban correctamente. Non é que isto era en a monte. Eu creo que o comentario que faz diso o teu conocimiento, pero os traballadores do Concello traballaban cos criterios desde hai moitos anos e non é un problema dese tipo de deixadez nin de gobernos nin de partidos políticos, é un problema de que o Concello medrou e cada certo tempo hai que facer tradicións, porque na casa dos pais hai 3 números porque se numeraron 3 veces, porque foi aumentando e foronse numerando, e non, eu creo que non hai que darlle máis voltas. Pili, estou mucho con en cañas, A min. Bueno, felicitar e agradecervos outra vez aos distintas forzas políticas que, bueno, pues que consideremos este punto moi importante para Ribadumia. Evidentemente o Concello de Ribadumia nesta tramitación vai estar preto dos veciños, de feito xa comentamos antes que pretendemos
estar en reunións nas casas de cultura das distintas parroquias, aquí no concello. Evidentemente esta pandemia ou este coronavirus pois nos trae pois un pouco preocupados, porque tampouco se poden facer reunións pois con alegría, non? Entonces, bueno, é un tema que hai que organizar, estamos, bueno, a ver como se leva a cabo esa tarea, non? Pero sí queremos estar cerca dos veciños, axudarlle. A parte importante que os veciños coñezan un pouco a realidade, o número que lle toca, si ten que haber algún cambio mellor en algunha incluso limitación de parroquia, que a veces podía haber aí algunha duda, e a veces a opinión veciñal pois é importante. Eu con respecto a isto, Martín, o que acabaches de dicir, evidentemente todas as xestións a veces necesitan unha actualización. Eu non sei, me imagino que ao mellor ti dixiste dos 60, eu non sei se se fixe algunha actualización, pero supoño que sí, nos anos 80 me imagino que se faría algunha actualización deste tipo. Pero que ano foi? Que ano? ¿Te recordas? Bueno, perdona. Bueno, en todo caso hai que facer actualizacións. Bueno, nos consideramos que este é un traballo importante que hai que facer, porque, bueno, pues eso nos vai a permitir, por suposto, que os veciños coñezan un pouquiño máis a realidade pois de todo este proceso. Por lo tanto, a preocupación que podía xurdir, non, de algúns veciños na tramitación, nos vamos estar ao pé deles, e aparte eso, para nós é moi importante esas reunións que se van a facer. De feito, bueno, sempre fixemos reunións de asociación de veciños, están un pouco paralizadas por esta pandemia, que tamén as hai que activar, pero bueno, a ver como se organiza un pouquiño toda esta situación. En todo caso, eu creo que é un traballo importante, e creo que en pouco tempo, que si podemos telo en práctica a partir de xaneiro, sería un pouquiño o obxectivo. Non sei se vai a ser posible ou non vai a ser posible, porque tan importante que entre na práctica a partir de xaneiro, máis importante que os veciños coñezan a realidade, as parcelas, as numeracións, e polo tanto, pois, bueno, pois veremos a ver que día tras día a ver como vai evolucionando, digamos, esta tramitación. Pasamos a votar este punto. Votos en contra, 0, abstencións, 0, votos a favor. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que sería a ratificación convenio con particulares para obras municipais. Bueno, igual que no anterior pleno trouxemos algúns convenios, pois agora volvemos a traer novos convenios con veciños, é dicir, cada vez que se fai unha actuación en cada unha das parroquias ou en lugares, pois a veces se collen pois trozos de terreno para levar a cabo esa obra despois de chegar a un acordo, pois se fan convenios de cesión, e ahora mismo traemos aquí a este pleno pois este convenio de cesión a vía pública na zona de Cabanelas, que, Fernando Pombo Diz e María Salomé Álvarez Paz. Isto vai para o Plan Concellos 2020, son actuacións que se van a facer no Plan Concellos 2020, chegamos a acordos precisamente con Fernando Pombo Diz e María Salomé Álvarez Paz para, en canto a Diputación deu visto bo a esta actuación, pois xa se poidan levar a cabo, e aquí hai unha cesión de 25,95 metros cuadrados, 30 metros cuadrados. Tamén na parroquia de Cabanelas, Ernesto Falcón Barreiro tamén cede unha parte de 24,2 metros cuadrados. Tamén aí en Cabanelas, Valentina Alba Pérez, aquí hai unha cesión de 8,25 metros cuadrados. E tamén na zona de Cabanelas, José Basilio Castro Pintos, hai unha cesión tamén de 34,6 metros cuadrados. E na Costa en Leiro tamén hai un convenio de cesión a nome de María Rosa Pesqueira cunha cesión de 74,1 metros cuadrados. Xa digo que son acordos que vamos chegando cos distintos veciños para distintas actuacións, tamén é importante dar levarlas a pleno estes convenios. Pasamos a votar este punto. ¿Algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Nada, moi brevemente, simplemente eso, son ratificacións
convenios para realizar obras que son necesarias, que están aí, e que independentemente de que pois o mellor cada un dos que estamos aquí faría unhas ou faría outras que duda cabe, pois hai que apoiar todo tipo de obras que repercutan nunha mellora de calquera lugar do concello. Tamén vamos a votar a favor delas. Gracias, Ramiro. ¿Alguna aclaración o observación por parte de Somos? Enrique? Gracias, Enrique. ¿Alguna aclaración? Tampouco, Pepe. Pasamos a votar este punto da orde do día. Abstencións? Votos en contra? Votos a favor? 13 votos a favor. Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que sería dar conta de distintos asuntos. 8.1 sería dar conta das axudas dos campos de verán 2020. Bueno, este ano nos campos de verán 2020, que bueno, sempre había pues, distintas entidades culturales e deportivas que se presentaban para facer os campos de verán, o Concello de Ribadumia reservamos unha partida de 4.000 euros precisamente para axudas, e este ano bueno, pues, hubo entidades deportivas e culturales que decidiron levar a cabo pois estas escolas de verán, estes campos de verán, e hubo pois, outras entidades pois, que non pretenden ou que non levaron a cabo estas actuacións. Entonces, bueno, hai unha partida de 4.000 euros e bueno, hai unha serie de criterios que, bueno, pois polos que se rixen, digamos, a concesión desta axuda, e o UMIA Club de Fútbol lle corresponden este ano 2.991,76 euros, e a tenis de mesa 1.008,24 euros. Isto foi aprobado por Xunta de Goberno e, polo tanto, damos conta neste pleno. Pasamos ao punto, tamén dar conta do punto 8.2, que serían festas parroquiais 2020 e para Barrantes, para a Asociación de Veciños San Andrés de Barrantes, para a Festa de Santa Lucía hai unha subvención de 1.137,80 euros. Esta é a partida, a subvención, pero evidentemente agora hai que xustificar, digamos, pois esta partida. En Besomaño, Verónica Benposta, Santa María de Besomaño, pois a subvención serían 334,65 euros. Na parroquia de Leiro, para festeiros de Leiros, para festas patronais, pois serían 1.338,58 euros. Para a festa de Lois, a festa do 13 de maio, Fátima, pois este ano non solicitaron. Para San Fiz, que na festa da Picoña había unha partida de 1.003,94 euros. En Ribadumia, a Asociación Plantel Hernando Martínez, unha subvención de 334,65 euros. Outra partida, outra asociación, bueno, neste caso unha persoa, Dolores Millán, os Dolores, que serían 334,65 euros. Para as festas de Santa Baia, que son as festas de Ribadumia, San Antón e San Roque, este ano non solicitaron. Santa Baia, para as festas de Ribadumia, para a festa do Carmen, hai unha partida de 1.137,80 euros. E tamén hai unha petición Darío Feijóo para tamén Santa Baia, 401,57 euros. E para a parroquia de Sisán, para as festas de Sisán, a Asociación Cultural Festas de Sisán, San Antón e San Cristóbal, para San Xoán e para San Clemente hai unha partida de 1.666 que non solicitaron. Non solicitaron para San Xoán, pero para as outras dúas sí que solicitaron. Para San Xoán, efectivamente, non solicitaron para San Xoán, pero solicitaron para San Clemente, para San Antón e San Cristóbal, efectivamente. E despois, para Cousido, para os Dolores, Carmen Cousido, pois unha partida tamén de 334,65 euros. E despois, bueno, anos anteriores, para Santa Marta, María Victoria había solicitado subvención, neste caso non solicitaron. E, bueno, esta é unha partida de 9.162,73 euros. Si é certo que agora que a teñen que xustificar, creo que, bueno, algunhas destas entidades pois non levaron a cabo, digamos, pero, bueno, están pendentes de xustificación. Isto tamén foi aprobado en Xunta de Goberno. E pasamos ao punto número, tamén dar conta, que é o punto número 8.3,
que é dar conta do informe de urbanismo sobre instalacións municipais. Bueno, son dous escritos presentados por Somos Ribadumia, un escrito con fecha 14 de febreiro de 2020, no que afectaba, bueno, dicía que tiñamos coñecemento de diversos problemas que afectan ao edificio de servicios sociais e que se pedía unha solución inmediata aos problemas eléctricos e outro, pois, aos problemas de humedades. Bueno, evidentemente se fixo un informe por parte do técnico municipal sobre as instalacións municipais desta parroquia e no edificio de servicios sociais, bueno, a instalación eléctrica do edificio de servicios sociais, bueno, pois necesitaba unha máis potencia contratada, que o sea, demandábase máis do que estaba contratado. Evidentemente, ao sumarlle equipos, como poden ser calefacción e climatización, pois non era suficiente. É certo que antes en servicios sociais as distintas actividades que se facían pois non tiñan esa necesidade de, bueno, pois dese aumento de potencia, pero ao pasar servicios sociais para ese edificio, pois evidentemente ao sumarlle cada vez máis elementos, pois se necesitaba máis potencia. Entón, a potencia contratada é de 3,4 kilovatios, e no ano 2017 solicitaras un aumento de potencia de 6,9 kilovatios, a compañía contestou en abril 2017 que previamente había que facer reformas para a adaptación das instalacións, é dicir, se había feito unha solicitud e había que facer reformas. No ano 2017 solicitaras un presuposto a Meldosa que se había valorado en 690 euros, e o presuposto foi aceptado polo Concello no ano 2019. Meldosa realizou as obras necesarias da instalación en novembro de 2019. Bueno, naquele momento non fora aceptouse despois en 2019. Meldosa fixo as actuacións necesarias e despois, a compañía eléctrica fixo a inspección das obras, dou visto bo e pechou o expediente relativo ás obras, e na actualidade estamos pendente do aumento de potencia que, según nos informaron telefónicamente, estará pendente para os próximos días. A verdade é que foi un trámite bastante lento, máis lento do normal, pero tamén é certo que, bueno, a situación con Fenosa e a veces tamén con Telefónica, os trámites, pois a verdade que se dilatan bastante no tempo, pero, bueno, foron a xestión que xa se empezara no ano 2017, si é certo que houve aí un parón, pero bueno, ainda a día de hoxe estamos pendentes de que Fenosa pois dé ese aumento de potencia, ainda que telefónicamente confirmou que, bueno, pois que o iban a dar nos próximos días. E despois tamén había outro escrito presentado por Somos Ribadumia, na que temos coñecemento a través da prensa da solicitud do goberno local dunha liña de axuda a través da cal realizar actuacións de aforro enerxético na Casa de Cultura de Ribadumia. Bueno, efectivamente, si mal non recordo este dato, na Casa de Cultura de Ribadumia hai unha calefacción a gasoil. Na liña de subvención de fondos de compensación ambiental da Xunta de Galicia, a subvención iba nesta liña, polo tanto que sabíamos, ou por uns estudios que habían feito unha compañía, de que se iba a reducir incluso un 50% do que consumíamos en gasoil. Evidentemente, a liña de subvención por parte da Xunta de Galicia de Fondo de Compensación Ambiental cadraba perfectamente pois esta instalación, e se solicitou unha subvención precisamente para levar a cabo pois esa actuación aí na casa. Esa subvención foi denegada, e bueno, pois a volveremos a solicitar para o próximo ano, cando volva a salir esta subvención, ou se sale algunha subvención pois tamén do INEGA, que tamén podemos solicitar con cargo a isto. En todo caso, todo que sea poder aforrar, poder mellorar, digamos, bueno, pues sobre todo pasando de gasoil a este tipo de instalacións que son como unha especie de bombas de calor,
pois se o aforro enerxético se reduce aproximadamente a mitad, pois este equipo de goberno sempre está pois neste tipo de actuacións. Evidentemente, sempre son necesarias as actuacións nas distintas instalacións, pero tamén é certo que a veces os equipos de goberno, os concellos, temos que esperar a que salgan esas subvencións para poder para poder acometer, digamos, as obras ou as instalacións, e ao mesmo tempo pois que eso pois que se vexa un beneficio tamén si é posible. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que serían rogos e preguntas. Alguna... Sí, nos no principio temos 3 preguntas. Primeira en maio presentamos un escrito propoñendo a creación, previa convocatoria da Comisión de Seguimento de COVID, pois dunhas bases que regularan unha subvención para o acceso a servicios de conexión a internet de alta velocidade para familias en determinadas situacións desfavorecidas ou especialmente sensibles, e así como tamén buscar a forma de proyectar a expansión da fibra óptica ou unha tecnoloxía similar que garantise un bo servicio de alta calidade no Concello, a raíz do acontecido no pasado curso escolar, no que o 100% dos veniños vimos abocados a traballar desde a casa. Entón, nos visto como comeza o curso escolar e a situación de incertidumbre que se presenta a expensas das órdenes ou decisións que se tomen por outras administracións, como poden ser a Xunta ou o propio Goberno Central, nos queríamos saber se en algún momento o Goberno tuvo en conta a nosa solicitude, a nosa consideración, se a valoraron no momento ou unha idea que descartan tácitamente. Descartar non se descarta nada. Dicir que sí con alegría tampouco se pode dicir. Cada administración debe de asumir a súa responsabilidade. Evidentemente estamos nun momento delicado, nun momento complicado, nun momento en que ao mellor a comunicación é moi deficitaria, pero eso non é unha responsabilidade do Concello. Todo o que se poida facer por parte do Concello se vai a facer, pero evidentemente cada administración ten que asumir a súa responsabilidade. Eu desde que empezou isto do COVID digo moitas veces que os políticos a nivel autonómico, a nivel estatal, botan días, non horas, días e días falando que dan axudas, etc., pero desgraciadamente ao Concello de Ribadumia de momento non chegou un euro. Só unha partida de 16.500 euros da Diputación de Pontevedra para material contra o COVID. Entón, evidentemente, todas as administracións temos que colaborar, todas as administracións temos que traballar en conxunto, todas as administracións temos que apoiarnos uns aos outros en momentos decisivos. Estamos nunha situación complicada, como pode ser educación, como pode ser deporte, como poden ser eventos, etc. E evidentemente o Concello, a capacidade económica tamén é a que é, a menos que endeudemos o Concello, que tamén sería outra posibilidade, pero se actuamos con responsabilidade e con seriedade, evidentemente, hai que ser respetuoso e hai que cada administración, sobre todo, que asuma a súa responsabilidade. Se lle corresponde á Xunta de Galicia, á Xunta de Galicia, se lle corresponde ao Goberno de España, ao Goberno de España, e nós, como Concello, colaboraremos, se estudiarán esas necesidades, se hai nenos, como xa fixemos durante a pandemia naqueles momentos que se axudaron algúns nenos daqui do Concello de Ribadumia, pero evidentemente nós non podemos asumir toda esa responsabilidade porque iso a mellor económicamente sería inviable. Entonces, hai que actuar con seriedade, con responsabilidade. Nós si temos que apoiar a familias ou a nenos e a nenas se vai a facer, por suposto, pero evidentemente tamén esperamos que das entidades ou das administracións de rango superior que contribuyan e que perciban e que sepan as deficiencias que temos os concellos a hora de actuar en distintos eidos. Podemos estar falando de educación, pero podemos estar falando de deporte, podemos estar falando de cultura, é dicir, nós a semana pasada estuvemos reunidos ao mellor con algunha entidade deportiva e somos conscientes da gravedade e da preocupación que existe. Por lo tanto, necesitamos que as administracións de rango superior que
que axuden, porque tamén para algo están, e noso Concello pois estaremos tamén precisamente para axudar, pero tamén é unha pena que a día de hoxe os concellos, nós polo menos, e creo que os concellos da comarca de momento pois non recibimos un euro para todo ese tipo de axudas. Vendemos moito, pero a veces resulta que eses fondos pois non chegan aquí. En todo caso, nós non desconsideramos o escrito, por suposto, senón que si a situación é complicada e se necesita, pois estudiaremos, pero sempre con responsabilidade e coherencia, e sempre pensando que hai unha capacidade económica no Concello de Ribadumia para poder dar satisfacción a todas esas necesidades que poden xurdir. Claro, de feito a pregunta non iba encaminhada a saber se se iba a facer ou non, simplemente se había considerado eso, sí, de valorala nunha comisión e ver o que posibilidades. Eso sempre este equipo de goberno sempre está disposto a comentar, falar e a ver como se pode encauzar sin ningún tipo de duda. Que xurde precisamente porque nos consideramos que este ano ver algunhas partidas bastante consistentes que había outros anos nos presupostos que se destinaban a outro tipo de actuacións e que forman parte do grueso do presupuesto, se podrían, pois, neste caso unha parte delas destinar aquí. Simplemente era por eso non falamos dun gasto descontrolado, senón de aproveitar esas partidas que este ano non se lleva a dar uso e que eran un importe bastante elevado, pois poder repercutirlo de algún xeito, pois, por exemplo, en este tema. Todo Ramiro, todo merece sempre un estudio e un análisis, non? Nos aquí no Concello de Ribadumia, este equipo de goberno, somos conscientes, por exemplo, se falamos en materia de educación, que hai concellos que por parte da Xunta de Galicia se están facendo pois servicios de limpieza e o Concello de Ribadumia pois está limpiando o Concello, que tenemos unha reunión precisamente tamén con educación ou con responsables que sean, claro, é dicir, un concello, se nos quitan a limpieza, pois sempre temos un pouquiño máis de colchón, pulmón, a hora de poder levar a cabo actuacións. Pero en materia de educación, a limpieza tanto de secundaria como de primaria, de momento estamos levando dende o Concello. E iso se supón ao Concello de Ribadumia aproximadamente 65.000 euros. Tal e como saleu pois este borrador da Xunta en materia de educación e un análisis que fixemos, se o queremos levar tal cual, posiblemente teña que ser así, pois pasamos de 65.000 a 150.000 euros. Cando parte desa limpieza posiblemente lle corresponder a educación. Por lo tanto, o Concello tamén temos unha capacidade económica, por lo tanto, é dicir, as cousas se poden estudiar, as cousas hai que valorar, haberá que ter reunións coas distintas administracións, en este caso con educación, porque hai concellos, como poden ser Barro, que creo, como pode ser, me parece que Meis, que o servicio de limpieza pois están facendo da administración autonómica, en cambio no Concello de Ribadumia o estamos asumindo o Concello. Tal e como sale no borrador, pasar de 65.000 euros a 155.000 euros, creo que é un dato a ter en conta. Por lo tanto, un dato a analizar. Se a isto lle sumamos todas as necesidades que poden xurdir, pois evidentemente o Concello é inviable. É dicir, é así de fácil. É dicir, non, entonces, bueno, todo merece un estudio, nos consideramos eso, non dudes, pero que hai que estudiar o análisis ou analizar todo en conxunto. Por outro lado, tamén queríamos facer un pouco de memoria, recordar que en xuño no ano 2018 un acordo aquí plenario para sentarse a agrupación e renegociar o convenio, e nos queríamos saber se a fecha de hoxe, ano medio despois, hubo algún tipo de reciente contacto, algún acercamento de posturas, independentemente da dificultade polo tema do COVID, pero se avanzou algo nese tema coa agrupación. Pero coa agrupación musicultural hai un acordo plenario, sí. Bueno, pues, vale. Nese sentido, sabemos que non sei se avanzou no tema. Sí, aquela reunión coa agrupación músico-cultural, coa Escola Pro Música, sí. No, de momento, a verdade que tamén con isto do COVID hai certas gestións que están un pouco paralizadas, aínda que tuvemos algunha reunión pois oficial, por suposto, pero que non en conxunto coa asociación,
estamos pendientes delo, bueno, supoño que nos próximos días Mar Rei temos que, bueno, pues tratar de organizar pues unha reunión con eles, pero bueno, que a día de hoxe as reunións hai que tamén limitalas, bueno, temos que ter esa reunión, pero de momento non se tocou, pero si se vai a tocar, por suposto. Nada, eso que non quede un pouco aí no sin problema. limbo dos xustos. E por último, pois esta semana tuvemos constancia tamén de que parece que no pabellón de Sisán paralizouse a limpeza durante o mes de agosto, o cal produceu pois as queixas dun club que estaba elaborando ali o campus de verán e que considera que tiña un compromiso que había, vamos, que interpretou das reunións que tuvo co Concello que se adquiría un compromiso por parte do Concello de facerse cargo da limpeza desas instalacións. Nós non estuvemos presentes nesas reunións, en que nos hubiera gustado, xa se comentou no seu día, non sabemos exactamente o que se lle dixo aos colectivos e aos clubes, pero o certo, entonces a pregunta é un pouco unha pregunta doble, non? Por un lado, si existe ou non ese compromiso pola parte do Concello cos clubes e asociacións que quixeran impartir o campus de verán, no cal se farían cargo da limpeza das instalacións o Concello, e se a resposta é positiva, afirmativa, pois cal foi o motivo de desatender esa demanda no mes de agosto? Eu creo que non se atendeu que non se desatendeu ninguna demanda. Esa mesma limpieza tuvo o campus de verán do Umia Club de Fútbol. Non se desatendeu, por suposto, ninguna problemática ou ninguna falta de limpieza. Si é certo que vi nos medios de comunicación, a min personalmente non se dirixeu nada, non sei se algún concellal se dirixiron co tema de limpieza, pero en principio a mí non, saleu algo nos medios de comunicación, pero nadie se dirixeu co pabellón municipal. Si é certo que eu creo que a limpieza que foi o que se pactou ou que se comentou. Ahora, se me deixas? Sí. Vamos a ver, precisamente era unha das cousas que queríamos aclararnos. O pabellón de Sisán e o centro social de Sisán hasta o ano 2015 nunca se abría no verán, é dicir, non había personal e o pabellón de Sisán e o centro social sempre se cerraban no mes de agosto. Cando entrou esta corporación, a asociación Club Tenis de Mesa solicitou que se mantivese aberto durante o mes de agosto, fíxoselle saber que lóxicamente o persoal municipal seguía sendo o que era, non se aumentou, e eles asumiron a limpeza tanto do pabillón como do centro social, que nunca se usaban, volvo a repetir, nin para a escola de tenis nin para outras cousas. Este ano foi o mesmo. O compromiso que houbo, porque eu estive nas reunións, o compromiso que houbo con todas as entidades foi facilitarlles, como se lles facilitou, hidroxel, dispensadores e alfombrillas. E máis, as fotos mandoumas a min e incluso solicitaba alfombras para as paredes, que non foi o caso. Tiveron a liberdade absoluta, é dicir, os dispensadores colocáronselle e os hidroxeles, cada vez que solicitaban, dábanselle. As alfombras incluso tiveron a liberdade absoluta de pedir o que eles consideraban que necesitaban, a ver, dentro dunha lógica, como todas as demais instalacións, pero a limpeza foi exactamente igual que os demais anos. E máis, se vos fixastes antes, que ademais a constancia que hai é a mesma, supoño que a vos, que un escrito que entrou por registro o día 31, é dicir, o luns, hai 3 días, supoño que será o mesmo que recibistes vos, non había ningún compromiso máis. E o que falaba antes, cando se vistes as axudas para os campus de verán, precisamente nese escrito falábase de que se sorprendía de que había, que foi o que se explicou, máis euros este ano. Había máis euros este ano porque, lógicamente, se a partida de 4.000 euros e só son 2 entidades as que solicitan, lógicamente os números son máis beneficianos, é o mesmo escrito. Ahora, a limpeza é exactamente a mesma que se fixo todos os demais anos, a mesma. Facilitóuselles o material a máis pola situación do COVID.
a explicación correcta. Vou a insistir en non estaba e descoñezo que se falou, pero o escrito que mencionas de data 31 de agosto o mellor non habría tido lugar se lle hubiera contestado un escrito que presentaron o 10 de agosto pedindo explicacións, ni tampouco habría chegado o mellor a publicarse en redes ni nada polo estilo. Non hai problema, simplemente eso, é dicir, todo o contrario, é dicir, a xente ten dereito a protestar, a xente ten dereito a publicar en redes o que queira. De feito, Enrique é un dos que lle deu pois, nas redes difusión, é dicir, para nada aquí todo o mundo ten dereito a dicir dentro, a ver, lógicamente non a insultar, non a lógicamente ten dereito a dicir o que considera. O Concello ten que actuar da forma que ten que actuar. Estamos disa desde agosto, vale, tampouco custaba nada vir polo Concello, chamar, porque aquí estamos todos os días. Si non estou eu, está Mar Moimenta. Se non está Mar Moimenta, fijo que está Mar Rei, ou está Sofía, ou está Betty. Aparte do alcalde, lógicamente. É dicir, aquí sempre hai xente. Ahora, todo o mundo está no seu dereito de protestar e de difundir polas redes o que considere, lógicamente, faltaría máis. Bueno, resumindo, eso que era a dúbida nosa era que realmente xa se contemplou así nas reunións previas que tuve sempre, sí, é que sempre se fixo así, sempre, con todos os campos, é dicir, todos os campos. Este ano, a partida, creo que o ano pasado foron de 600 euros. O ano pasado levara... Este ano, 1.009 euros. 1.009 euros. É como o tema da... tamén protesta... Si, non, pero a colación tamén protesta porque como entidade deportiva nas das asociacións recibe menos, sorprendentemente di que recibe menos, claro, é que é o mismo que lle pasa ao Club Náutico Muiño, o mismo que lle pasa ao Club Deportivo Ribadumia, o mismo que lle pasa ao Umia. Si temos 34.000 euros para repartir e este ano hai unha asociación nova que ademais ten unha entidade nova que ademais ten unha base moi importante, pois lógicamente o reparto, as matemáticas son as que son, é dicir, non dá máis. Pero en todo caso, Pilar, é dicir, ese local fixeron a escola de verán, como todos se lle dou unha partida, porque precisamente temos unha partida reservada de 4.000 euros para axudar a todas as entidades que queren levar a cabo pois a escola de verán. O ano pasado, pois eu creo que foron 600 euros, 600 euros. Podo mirar, en torno a 600 euros. E este ano pois tuveron en torno a 1.009 euros, creo que aprobamos xa fai un momentiño, non? Ou comentamos fai un momentiño. E o tema da limpeza, o Concello de Ribadumia sempre estuvo á altura na limpeza en todas as instalacións, o pactado, o necesario, e polo tanto eu creo, aínda que poida falar con el nos próximos días, creo que carece un pouquiño de sentido, e sobre todo que se lle dea que se publique con alegría sin ao mellor ter unha resposta como acabamos de ter. Por lo tanto, tampouco evidentemente todo o mundo ten dereito a protestar, por suposto, pero bueno, creo que tamén hai que ter un certo criterio e bueno, hai que ser responsables tamén, pero bueno, non vamos a entrar aí, por suposto que non. Sí, pero lógicamente nos ante isto pues deberíamos alguna... Eu tiño tamén, Sí. Alguna... Nada máis. Enrique? Eu non quería interrumpir o particular que estaba no seu turno de palabra por este tema, pero bueno, eu personalmente a mí pareceme cousas que hai que tenerlas ben. Que hai que facer en este Concello para que che conteste? Hai que presentar un escrito por registro, hai que chamar por teléfono, hai que vir por aquí ou hai que facer as tres, porque este señor, esta entidade, que é unha entidade que está facendo unha labor, presentou un escrito na primeira semana de agosto e volveu a presentar un escrito a final de mes porque según el segunda semana de agosto onde pedía que se mantuvera a limpieza que se fixo en xullo, que se non se viña facendo anteriormente. Pois eu entendo que este ano pois se faría. En calquera caso, este ano a situación é particular, eu non vou entrar en se había ou non había que limpiar. Eu interpretei, e hasta onde eu sei e se me comunicou, que nas reunións que tuvestes había o compromiso de axudar a limpeza. Se non o fixestes, se o fixestes en xullo, é distinto. Se o fixestes en xullo, esta persoa non tiña por que pensar que non se fora a facer en agosto, e en calquera caso é un tema que habería que comunicar. E cando presentou o primeiro escrito, como dicía o compañeiro do Partido Popular antes, porque senón ao final xuntámonos con outro escrito máis adiante por non contestar un escrito. E eu teño que facer o meu traballo, e se hai unha denuncia dun colectivo, teño que
que me comunica e teño que facerme co dela. A mí non me gustou, de feito, presentou este escrito, eu tuve constancia del e non deixa nada á espera de que se solucionara o tema, porque eu interpreto que se un veciño, un colectivo, sobre todo un colectivo, pero bueno, un veciño calquera, se é eu ou se é outro, un colectivo, ven ao Concello e presenta un escrito, se lle vai a, polo menos, chamar. A mí non me parece recibo vir aquí a decir é que tiña que haber vido por aquí chamar, coño, se presentou un escrito, eu non dixen eso, dixeches, no, que no. pudo haber chamado, Bueno. ou que pudo haber vido por aquí, que sempre hai xente, dixeches eso. Eu entendo era que outra opción. que se presentou un escrito, a opción do goberno é polo menos chamar e dicir, mira, pues isto non é así, e xa está, e queda aclarado, ele estará de acordo ou non, e os demais pues tamén pues, faremos o noso traballo ou non, ou expresaremos o que opinemos sobre o tema e tal. Eso non me parece, desde logo, unha resposta correcta. Tiñase que haber respondido desta maneira. Dito isto, vou ao meu. Dado que entendo que a dinámica dos plenos vai seguir sendo vir a dar conta dos escritos que presentemos concelleiros da oposición en pleno, eu pediría, primeiro, que non se tardara este de hoxe de febreiro, tanto. Ahora non lle boteis a culpa, por favor, que no pleno anterior, un pleno exclusivo para os no teus pleno, inscritos. pero é o que temos que facer. No pleno inmediatamente. Non hai máis cousas que facer neste Concello. Pili, por favor, se me deixas acabar. Sin favor. Que no pleno anterior trouxeron os escritos de fai un ano, por favor. Sin favor. Por favor. Entonces, primeiro, se eu pido por escrito que se me dé unha documentación ou se me permita acceder a ela a maior brevedade posible, pois que non se tarde tanto tempo. E se queredes ter a plena, a mí non me importa, se o dixen varias veces. Pero para facer o meu traballo teño que ter acceso ás cousas pues, cando a solicito, nos días seguintes, non inmediatamente. Despois, se fan unha solicitud, vindes a pleno e decides que me contestades en pleno, pois contestademe. Oxe, viñechedes a contestar a unha solicitud onde dades unha información, pero non estades contestando ao meu escrito. Non estades contestando ao meu escrito. É un escrito onde eu solicitaba un informe técnico que non se nos aportou, solicitaba, caso de haber... Solicitei un informe técnico, teño aquí, David. Sí, hai Cale o informe técnico? Bueno, solicitei un informe técnico que se di que vai. Que o informe dice que vai. O informe técnico que justifica a necesidade de reformar por completo o sistema de calefacción. David dixo que se habían revisado todas as instalacións municipais, entendo que hai informes. E despois o informe pois dos datos enerxéticos e dos aforros posibles, etc. Bien, eu entendo que hai os informes porque aparte dícese que os hai. Non se di que hai uns informes. Estes estudios recollen as estimacións do gasto dos sistemas actuais en función da climatoloxía e o gasto e suporía a instalación dos novos. Está no informe que acaba de fixo é que o informe técnico é ese que tes aí. Ese é o informe que fixo o técnico. E nese informe... Por favor, eu sei o que é un informe. Este é un informe que me está dicindo que o informe inclui todo eso. Ben? Se queres leo, dixo antes de mí, a ver, que estamos indo tal. Hai un informe técnico que dice os gastos, que dixeches ti, ademais. No, que hai unha empresa que fixo o estudio. Sí, hai un estudio, entonces. A empresa fixo un presupuesto, un estudio que se meteu nesa subvención. Ou as subvencións van sin presupuestos, sin saber o que vas a gastar. Vale, que a maior brevedade posible se nos permita acceder ou se nos eche unha copia da solicitud desa subvención. Tamén se pide, tampouco se nos dou. Vale, copias de queixas que poderá haber desde o 2012, pois se non houve ninguna, pois por lo menos puñar, oye, non houve ninguna. Ben, a ver, perdón, estou na miña pregunta. O meu é un ruego, non é nada máis, simplemente que, por favor, se presento un escrito e non me podedes contestar a algún punto por calquera motivo, mo comuniquedes, oye, mira, isto non se podemos contestar, non pasa nada, non hai ningún problema. Ou me ides a tardar, chamarme, vos que falades tanto de chamar, que temos o meu número, e no caso de David, además, vive enfrente, e dicirme, oye, pues mira, isto vai a tardar pues, por os seguintes motivos, porque eu creo que non pasa nada por decirme que un documento vai a tardar, porque se tardades en entregar a documentación un ano sin comunicarme nada, sin decirme nada, eu interpreto que non a traedes porque non vos interesa a vos, e o meu traballo interpretar. Vale, seguramente non sei eso, David, pero bueno, unha chamadiña, ou no meu, eu dixeno sempre neste goberno, no anterior e no anterior, os escritos hai que contestar, ainda que sea para dicir que non se vai contestar, porque é de respeto institucional. Eu, permitideme que insista nesta cuestión, pero que se me decides que me des contestar nun pleno, non me dixeches, cando a vos pareceu correcto ou conveniente, que eu non sabía hasta que se trouxe a orden do día que iba a vir estes temas. E despois resulta que traedes unha parte, outra non,
sin tampouco maior justificación nin explicación, eu teño que, bueno, preguntar polo que estaba pedindo, nada máis, sin máis que eso. E gustaríame saber se esta documentación, que estes informes, pues, se fixo unha solicitud, ten que haber os informes técnicos, se un tarifa electrónico, sería un informe sobre o consumo enerxético perfectamente, e teño interés en saber canto se podría aforrar, canto non, canto se estaba consumindo e todo ese tipo de cousas. Non pidín nada do outro mundo, ni nada que non haya aquí. Se por Deus se pide unha subvención, ten que estar. Bien, sí. Era un ruego, tampouco é unha cousa que tiñamos que ter a maior debate, salvo que queirades, non? Teño unha pregunta. Isto é máis complejo. Perdonadme se me estendo que aquí acabando, pero unha traballadora deste concello, que agora está xa xubilada, foi un par de anos, pois tuvo unha caída e deso derivouse unha baixa e dai derivouse pois unha diferencia de criterio coa mutua, sabes vendo que estamos falando, supoño que Pepe tamén, que é o Concello de Limpeza. Bueno, e iso acabou no xulgado. A sentencia do xulgado saleu favorable á traballadora e o asunto é que a mutua, que é a que terá que facerse cargo de pagar o que haya que pagar a esa persona, pois non decideu reclamar a sentencia, sin embargo, recurrir a sentencia, perdón. Sin embargo, o Concello de Ribadumia, eu entendo que non ten arte nin parte, pero espero que me aclaredes vos, si recorreu esa sentencia, e a min gustaríame saber o motivo. Se a mutua non a recorreu, que quen vaya tal, porque o Concello recorreu esa sentencia. Ese tema non o sei. Haberá que preguntarle a persona que o levou, que é o abogado, a ver, é un tema de xulgado, non me digades que hai un tema no xulgado e que vos non sabedes que hai un tema no xulgado. Sí, pero se nos transmiteu que a mutua que había recorrido. En todo caso, Enrique, o Concello pero mira, en todo caso, o Concello de Ribadumia sempre actuou con moita prudencia, con moito respeto a calquera traballador. Aquí a miña pregunta. O Concello de Ribadumia, como traballou con todo ese respeto ao longo de todos estes anos nos que nós estamos gobernando, pouco temos que dicir. O que ten que dicir, ten o que dicir o juzgado, non o temos que dicir nós. Pero nós sempre respetamos as persoas, a todos os traballadores, punto por punto. Ya ves, estou de acordo contigo, pero respetar a un traballador é unha cousa... Por lo tanto, pero que ti quero derivar a algún punto que o Concello, pois... Claro, é que como non sabes o que non xogado, igual non sabes o que estás facendo. No, o Concello de Ribadumia sempre actuou con moita prudencia con todos os traballadores. E, por lo tanto, hubo unha sentencia, o Concello de Ribadumia se recurreu. Se o juzgado lle dá razón, non temos ningún tipo de problema, e se non lle dá razón, pois non lle dá razón. Pero evidentemente o Concello defende os seus intereses, o traballador pois defende os seus intereses. Por suposto que iso é así. E o juzgado dicta unha sentencia e o Concello ten que asumila ou non asumila. É así de fácil. Estamos de acordo. Entonces, cales son os intereses do Concello nese conflito? Porque se recorreu? O Concello non ten ningún interés. O Concello terá algunhas directrices, ou algunhas observacións a esa sentencia e será outra vez o juzgado que dicte o que teña que dictar. Non hai máis, non hai do recurso acabamos. O recurso teño aquí e claro, é que eu pregunto as cousas porque as pregunto, porque eu quero saber porque na copia do recurso non se establece, vou dicir o que pide o Concello, pero non se establece a motivación de por qué, ni tampouco na sentencia. Se supón que o farán cando toque ir ao xulgado. O recurso ti non vas a descubrir as cartas ao contrario. Digo yo. Bueno, pero hai unha pregunta ao Concello que está preguntando cal é o motivo e cales son os intereses para o Concello de Ribadumia, porque ese abogado pagámoslo todos. Sí. Bien, e non se me está contestando. O indemnización tamén a pagamos todos. No, sí, claro. Non a pago eu, nin el, nin Dolores. Por supuesto, todos. Por eso é un tema... Por eso hai que aclarar ben... Aí está veu, a ver se me aclarades cal era o motivo. O recurso pide que se declare la baja, está en castelán, baja de incapacidad temporal inicial el 10 de mayo y se derive enfermedad común con la consiguiente estimación de la demanda y confirmación de la resolución del INSS impugnada. Isto é moi delicado, isto é xogar con pan da xente,
No, para Sí, nada. sí, esto Cada é un para xoga nada. cos seus intereses, Enrique. Pero que interés temos, non sei, que vamos a pagar se perdemos? Pois A evidente. parte das costas. Vale, pero No, David, é unha cousa que quero, por favor, non o marees. Aclaro porque é delicado. Delicado. É moi delicado que o Concello este no xulgado xogando coa pensión dunha persona se non se lle vai nada nesa festa. Dime, por favor, te estou pedindo cal é o interés que ten o Concello en que esta persona se lle cambie un tipo de pensión por outra. No. Pero David, a ver, aclaro, di cal é o motivo. Entonces, como estaba esa... Por que se recorreu? Eu entendo que no primeiro momento o traballador vai contra a empresa e contra eso é o formato, contra a Seguridade Social e contra a mutua. Sale a sentencia, que a quen lle penalice é a mutua neste caso. A mutua non recorre porque entende que, bueno, que non ten sentido ningún e o Concello sí recorre, é o único que recorre, ni a Seguridade Social nin tal. E non sodes capaces de dicirme cal é o motivo de que se recorre. Por que, cal foi a decisión que vos levou a facer eso? É moi peligroso e é moi delicado isto, David. Eu estou en fin, que teño que pensar? Teño que pensar que se vai contra un traballador que se pega... No, para nada, Enrique. Vale, pues entonces... Estudiarémolo... Se le pide el informe limpio de... Se lle pide un informe, punto. É dicir, non hai... En todo caso, o Concello defende os seus intereses, o traballador defende os seus intereses. Durante todos estes anos, ningún traballador pode dicir que non se defenderan os intereses. Totalmente de acordo contigo, vale, son os intereses. Dito isto, non se ve porque sí. Dito isto, se supón que por parte dos servicios jurídicos tiñan algo que objetar, digamos, a esa sentencia. Pero habrá que controlarlo. Nada máis. Os servicios jurídicos teñen que facturar tamén. No, pero non é o caso. Vale, pois entón é un motivo, David, e non me estás dicindo que conste tamén, porque estou preguntando unha cousa moi concreta e non se me dice. E é un tema que ten consecuencias de imaxe pública. Carai, David, que se leva un traballador ao xulgado cando non o leva nadie máis, porque a mutua que pois sí, é un problema, David. É unha cuestión de imaxe pública. Non se leva ao xulgado. Recúrrese unha sentencia. Vale, cunha motivación, sí ou non? Enrique, é o que non sabedes. Estamos che dicindo a secretaria que se vai pedir o informe, que che van dar, se queres seguir facendo circo, sigue facendo circo. Xa está, quedome con eso. É dicir, non hai máis. Ahora non tardei 6 meses, que non teña que esperar que salga a sentencia de xuicio. Supoño que eso que irá rápido, ¿no? Yo mañana llamo al abogado y le digo que me pase un informe sobre la justificación o el motivo. Necesito pedirlo por escrito o se me pasas cando teño. No, si lo has visto aquí en pleno, pues... Vale, yo cuando xa está. Moitas gracias. A mí preocupan estas cousas, non é por outra cousa, pero depois a xente que me fala. A verdade é que esa persoa que non se dirigira ao Concello, que se dirigira á oposición, pois tamén é algo preocupante. É algo preocupante. E deixeme preocupado que, sendo un tema tan peliagudo, sendo un tema tan peliagudo, que non viñera ao Concello a dirigirse e a explicar... Igual veu e non había nada. Non veu, non estuvo aquí. Non. É dicir, é unha falta de responsabilidade e que alguén queira utilizar políticamente. Porque aquí o Concello, Enrique, o Concello, a persoa da que estás falando non se dirigiu nin a mí, nin a ningún concelleiro que a mí me coste, nin a secretario municipal. Por tal motivo me preocupa que se dirija á oposición para aclarar unha situación e que non se dirija á corporación municipal ou que non se dirija ao equipo de goberno. Me preocupa que eso que sea así. Por lo tanto, ten que preocupar que eres quen goberna, eres quen reclamou eso, e seguro que tampouco lle chamache para decir, oye, vamos a reclamar isto porque entendemos que, que non? Claro que non. Tú non tens que chamarlle, pero ahora ten que vir aquí. Evidentemente. Bueno, eu creo que calquera veciño de Ribadumia ten todo o dereito do mundo a falar con quen lle dé a gana. Por suposto. E que se quero comentar algo coa oposición. Por suposto. Tamén, e eu vou dicir sinceramente, comentámoslo nun momento onde estábamos falando de outras cousas e tal, pois pasoume isto. Pero por que? É preocupante, si me deixa preocupado que si é un tema tan importante que non se dirija ao equipo de goberno, en cambio que se faga a oposición. Dito isto, se estudiará, o veremos, e será a explicación oportuna.
eu tiña entendido que a Mutua que iba a reclamar tamén, non sei se iso foi a ou Mutua non terá motivos e tú terás os teus. pero independientemente disso hai uns intereses, o Concello ten uns intereses e a persoa ten outros intereses, e o juzgado dicta unha sentencia e o Concello acatamos ou o veciño acata, non hai máis. Pero bueno, algunha aclaración ou observación? Ahora mismo, no, xa está. Gracias. Eu solamente, Enrique, che vou a dicir unha cousa, vamos a ver, porque antes falabas dun escrito que presentou aquí un veciño, neste caso de Sisán, polo tema da limpeza, e que non se lle contestou. É máis grave o que che vou a dicir eu. Hubo un veciño que no ano 2017 estuvo contigo e lle dixeches que lle iba a solucionar un problema. Difícil que olle... Sí, no, pero é así, como che vou a dicir eu, porque ademais quedamos con el, e non solamente non lle arreglaches o problema, senón que lle veu con intereses, e tuvo que pagar unha cuota importante. E tamén presentou, ou estuvo contigo, xa non presentou un escrito, estuvo contigo falando, e eso se aplicou unha cuantía que pagou fai 15 días aproximadamente. Por lo tanto, ti sabes perfectamente como funciona un concello, a veces como se dan solución ás cousas, decir aquí con alegría, poñerse no punto de vista da oposición, sí, no, é que te deixo preocupado, porque ese veciño, no, pero Enrique, Enrique, pero precisamente, é dicir, cando queiras máis información quedamos os tres. Ah, no. Cando aplica a túa teoría, cando veciño non comigo que me conte. Enrique, é dicir, que antes dixeches algo, eu creo que a veces hai formas, vale, pero quero dicir eu que neste caso presentou un escrito o día 10, posiblemente non se lle contestaron, non se lle contestou, eso é así, pero bueno, pasou un mes. Que non hubo máis, bueno, non pasou un mes. En cambio tiña contestación por parte das limpiadoras do que pasaba. Un caso parecido ao teu, un caso parecido a esa exposición que fixeches, un veciño estuvo contigo, no ano 2017 tuvo que pagar un recargo sobre os recibos que era unha cuantía importante. Son cousas que vale, dito isto, bueno, pero tamén para que quede... Sí, pero bueno, igual que ti fixeches aquela exposición eu tamén podo... Igual, cando nos sentemos a falar, o tens que vir aquí e dicir, bueno, o fulano dixo e despois non dixo... Eso foi o que me transmiteu a min fai aproximadamente 15-20 días. Pero ese tipo de cousas falanse en menos outro ámbito, acláranse ben, porque non sei nin do que estás falando. Igual que ese punto que ti quixeches aclarar fai un momentito. Non é igual. Alguna aclaración? Non é igual. Alguna argumentación e aquí hai un escrito, non ten nada que ver co que ti me estás dicindo, que me deixa preocupado, pero polo mesmo argumento teu, podo vir a falar comigo. Vale. Alguna rogo, pregunta? Eu tiña un par de preguntas sobre o tema tamén da limpeza do pabellón de Sisán e algunha pregunta sobre o tema da volta ao cole, pero tocando este asunto que acabas de mencionar, Enrique, do tema da traballadora da limpeza que acabas de comentar, a mí pareceme grave o asunto de ser como estás comentando. Eu non tiña constancia de que eso fora así, a mí non se dirixiron, pero haberá que estar moi atentos a ver como vai isto. Xa nos comentarás, se te parece ben, como é o informe que che envían desde aquí do Concello, porque sí que me parece moi grave. Bueno, eu non o pedín, pero se pedíchelo ti, bueno, espero que sí, pero bueno, da igual. A cuestión é que pareceme grave que de ser así os feitos que sean así, realmente. Tamén me costa creer que o equipo de goberno non teña realmente conciencia do que está pasando, porque a min costame moitísimo creer que cunha liña tan directa de comunicación como hai con Alipio estes temas non se sepan. Eu estuve aquí 4 anos contigo, con este equipo de goberno, e sei máis ou menos como son os funcionamentos dentro do goberno, sei como son como se manejan certas cousas, e tamén sei da capacidade que este equipo de goberno ten cando quere. Entonces costame moitísimo creer a resposta que se nos acaba de dar aquí agora de que non teñen nin idea de como está esa situación no xulgado. Entonces tamén, se eso non é así, tamén hai que ter en conta que nun pleno aquí hai que decir a verdade, ou polo menos se dir unha mentira que non se pode demostrar que é unha mentira. Entonces, bueno, veremos a ver como acaba isto.
e veremos a ver quen ten aquí a razón e quen mete a pata e quen non. Ahora, de ser así como se está dicindo, eu creo que é un asunto moi grave. Sin máis, con este tema, do tema do pabellón de Sisán, do tema do tenis de mesa, non sei, eu xa levo meses aquí sorprendido de como se tratan certos asuntos. Eu non sei, cando eu estaba aquí de concelleiro, que non lle dedicaba moito tempo, a verdad, non como outra xente, sempre que chegaba polo a porta, sempre se me decía, oye, Pepe, que tes aquí un escrito, ou, mira, un post-it, chamoute fulano. A maioría dos concelleiros aquí, supoño que agora seguirá sendo igual, cando chegan, preguntan se hai algo para eles, se hai alguén chamou, se hai calquera cousa. Fai un mes que se presentou ese escrito, sí. Tamén me costa creer que ese escrito non se supera del hasta ahora ou hasta fai 15 días. Porque eu sei segurísimo que ese escrito se sabía del no mesmo día da súa entrega ou no día seguinte, como moito. Entonces, a min, algunha vez, cando me teñen chegado algún escrito así, alguna cousa, nos escritos sempre aparece un número de teléfono e ti chamas, non costa nada chamar. Un escrito non hai por que responder tampouco con outro escrito. Si queres agilizar as cousas, si queres darlle un carácter máis formal, pois si faz un escrito, pero chamas á persona e seguramente a este señor do tenis de mesa, si se lle chama, pois dáselle unha explicación que lle poderá gustar ou non, seguirá na mesma ou non, bueno, pero ten unha explicación do equipo de goberno. Non sei por que non se lle contesta a xente cando fan escritos, non sei se se actúa así con todo o mundo, sei que con certa xente se actúa, igual que preguntaba Ramiro o tema do convenio, pois cada vez que falo con alguén da banda sempre me din, joder, que estamos sin noticias do equipo de goberno. Bueno, pois iso é o que eu escoito daqui. Eu non vou inventando mentiras, nin vou inventando, non é a miña ocupación esa. Eu transmito o que me chega. Seguramente outra xente estará super contenta, pero a min chegame queixas de xente que non está, e se con que haxe só unha persona que non está contenta, pois é suficiente para decirlo. Non están contentos os da agrupación músico-cultural, e este home, pois tampouco está contento. Eu non sei se, bueno, sí, seguramente el facía, bueno, por poder usar o pabellón, encargábase da limpeza. Como decía Ramiro, non estuve nas reunións do virus aquí, do que se falou coas entidades, e non sei en que términos se falou, non sei o claro que foi o goberno ou non sei o claro ou non que foron as entidades, e non sei como se comunica a xente. Agora, se o goberno non se explicou ben, el non entendeu ben, claro, eu non podo afirmar ninguna cousa nin outra. Agora ben, estamos nunha situación moi grave de contagios todos os días. Aquí non é unha cuestión como se fora un mes de agosto calquera. Eu vexo que este home, pois estaba asustado. Eu falei con ele outro día e estaba acojonado, de verdad, porque decía, joder, é que xa non é porque non me digan que non van a limpar, é que estamos nunha situación na que se pasa algo, os responsables son eu, como titular, como responsable do campus. Claro, non é un mes de agosto calquera, aquí hai unha epidemia, se o que fai o goberno é o mesmo que fixo en outros anos, pois entonces, de que vale que se nos hinche o peito falando das agrupacións sociais, das agrupacións culturais, se ao final estamos facendo o mesmo de sempre? Unha das cousas que eu quería preguntar no tema da volta ao cole, xa para rematar, porque xa se nos está facendo moi tarde, era que medidas vai a aplicar o goberno local para intentar axudar a que este tema da volta ao colexio non sea o desastre que parece que vai a ser, porque aquí quen ten as competencias de educación non pon un céntimo. Os concellos, como dicía antes o alcalde, non temos a capacidade de poder afrontar o triple ou cuádruple do gasto que hai que afrontar. Eu quería saber, unha das preguntas concretas é se o equipo de goberno ten algunha reunión solicitada con educación e se lle solicitou fondos ou se lle solicitou material para acometer algunha iniciativa coa apertura do curso. Simplemente eso. Do resto xa se nos fai tarde, non hai tempo. Nos estamos pendentes de falar con educación, ¿no? Porque a situación é complexa, evidentemente. Económicamente, pois o Concello para asumir todo, pois é complicado, pero é certo que todos temos que colaborar, senón a situación pois cada vez se complica máis. Pero tamén é certo que nunha situación de pandemia como existe, etcétera, etcétera,
ao mellor a Diputación tamén ten que aportar algo, ao mellor tamén ten que aportar algo, e ao mellor non está aportando tampouco. Entón, eu creo que é un tema das distintas administracións, é un tema das distintas administracións. Sí, aportou 16.500 euros. E cantos aportaron o resto? 16.500 euros. Vale, é dicir, eu creo que as cousas que as hai que tratar con prudencia, que as hai que tratar con tranquilidade, porque ao mellor, claro, cometemos errores, non? É dicir, eu na crítica política non, ou pretendemos non cair na crítica política, que pretendemos ser, porque nós non temos nin intereses nin no PSOE, nin temos intereses no Partido Popular, é dicir, nin intereses pois en Podemos, nós o que queremos é xestionar o mellor posible o Concello de Ribadumia, e estamos traballando por e para iso. Evidentemente hai que ter reunións, dixen moitas veces e sigo dicindo que as necesidades son moitas e os recursos son os que son, e iso hai que manejalo. Entonces, é dicir, creo que intentar crispar a situación con a administración pois é difícil. Nos, a educación, pois é certo que ahora mismo ven unha subvención de 900.000 euros para o Concello de Ribadumia, que se vai a invertir aí no colexio, pois hai que estar agradecidos tamén. Que lle podemos pedir máis, por suposto que hai que pedir máis, pero a Xunta de Galicia ou a Educación vai a invertir, licitouse outro día, 850, 900.000 euros. Por lo tanto, a crispación, Pepe, a crispación, ou que intentes que busquemos a crispación coas distintas administracións, nin foi, nin será, nin é, nin será o noso proceder, nin a nosa maneira de traballar. A nosa maneira de traballar é consensuar coas distintas administracións, temos un problema, e se se pode, o tema da limpeza, por exemplo, estamos asumindo o Concello íntegramente, se podemos negociar esa partida para que, bueno, pues sea menor a cuantía, e iso vai a verse repercutido na xestión do Concello, por lo tanto, eso é unha oportunidade para os veciños, para outras actuacións que haxe que facer, pois vamos a traballar nesa liña. Ahora, se ti pretendes que nos crispemos con educación, non vamos por boa liña, non sei se me entendes o que non nos vamos a entender. O noso vai seguir sendo, o noso Pepe vai seguir sendo a moderación. Nós temos que dicir que ahora mismo se van a invertir aí entre 850 e 900.000 euros que se licitou a semana pasada, e creo que eso, pois, hai que estar agradecido tamén. Que podemos conseguir máis, e temos que traballar para conseguir máis, ese é o noso camiño, esa é a política. Buscar crispación ou intereses políticos, evidentemente creo que non nos vamos a entender. Entonces, bueno, pero eso creo que queda claro. É que non sei a pregunta. Había algunha medida tomada para o inicio do curso por parte do Concello. Nós tivemos unha reunión. Si había algunha reunión prevista con educación para isto. Sí. Nós tivemos unha reunión co director do colexio, tivemos unha reunión coa presidenta da AMPA, se lle vai a dar coa presidenta ou coa directora do CRA tamén, é dicir, bueno, estivemos falando como podemos afrontar, como podemos mellorar, que pasos hai que seguir, a ver como sale o borrador, a ver como nos podemos adaptar. Por suposto que tivemos reunións deste tipo. Estamos las tendo. E quedamos de falar pois esta próxima semana para seguir progresando. Pero fai 15 días tivemos unha reunión precisamente co director do colexio, coa directora do CRA e coa presidenta da AMPA, e unha persoa, bueno, pois tamén da xunta directiva da AMPA, no que nos pediron unha serie de cousas que se, bueno, pois que se llevan a, bueno, pois a facilitar, e outras as temos que estudiar, porque, bueno, pois as necesidades, como digo eu, son moitas e os recursos son os que son. Entonces, bueno, eu creo que é algo xa non solamente das administracións, sino da AMPA, que tamén está aí, dos pais que tamén poden colaborar, é dicir, é algo de todos. E nós vamos no camiño da moderación, de poder facer cada día mellor as cousas, e a crispación coas administracións nin foi, nin é, nin será o noso proceder, Pepe. Entonces, bueno, si alguén políticamente, a ver si ahora goberna o Partido Popular, e a ver si nos crispamos con educación, pois non vai ser eso proceder. Entendes o que quero dicir? Nin coa Diputación, nin coa Xunta, porque nós somos un goberno que o que temos é que ter unha boa relación coas distintas administracións e conseguir o maior posible para o Concello de Ribadumia, para crear o mellor benestar. Esa é a nosa política de traballo. Algúnha outra... Perdón? Sí. Eu teño un rogo. Sí. Eu vou facer de triqui na legislatura pasada. Se vos acordades, triqui preguntaba a Salomé, que Salomé cabreábase moito, porque a ver que... Entón vou facer un rogo para os 3 membros
dos portavoces, que por favor leades a declaración que se comprometeron e firmaron, de feito, o representante de tenis de mesa é dos primeiros que firmou a declaración responsable que se aprobou en pleno no mes de junio. Sí, pero vale. Que se comprometía, leo, a desinfectar, bien, pero nesa declaración, é que eu preguntei isto precisamente na comisión. Pero que eso firmou, no. Isto implica que o Concello vai a limpar? No. Vale. É dicir, nese caso, entonces, como é posible? asumimos unhas responsabilidades no momento. Si él quería facelo campus, tiña que firmar un protocolo, igual que o firmou o UMIA. Co UMIA reunímonos varias veces porque non estaban de acordo, porque consideraban, porque reconsideraban, porque volvían a considerar. Ao final, pois, aprobouse en pleno e eso foi o que valeu. Que será o que teñan que firmar agora tamén as demais, é dicir, a Escola de Música, é dicir, todo o mundo, a AMPA para uso o comedor. Sí, eso é, sí, eu decía... Aí se comprometían a desinfectar. Eu decía antes que eu preguntaba a Ramírez. Si nós non estuvemos nas reunións, obviamente non sabemos como foi o caso. Pero é máis fácil poñerse do lado dos outros. No, eu xa dixo que non me poñía en ningún lado. En este caso, non, porque eu non podo poñer en ningún lado. Lede a declaración responsable. É o meu robo, non quero máis debate. José Antonio, isto que firmaches di isto, punto. Sí. O vídeo de escritos, o que decía Enrique, o vídeo de escritos, vale. O vídeo de internet... Volvemos ao mesmo. O meu robo é que leades quen se ten que responsabilizar das desinfeccións dos campus. Se me permites, non solo... É un robo, non? Pero mira, non quero debate. Das por feito que non lemos. Mira, non solo lemos, no noso caso, eu sei perfectamente o que di, no noso caso, pero eso non ten nada que ver con que despois hai un acordo verbal, como él dice aparte. Pero mira, non solo lemos, senón que sometemos a criterio de abogados propios para saber se eso, pues, hasta onde chegaba. E no caso do que se fixo firmar os clubs, pois, bueno, é unha sección de responsabilidade que ten as súas limitacións e punto, sin máis. Nada que non se falar aquí. No caso, por exemplo, do que se fixo firmar aos pais, é un documento que non vale absolutamente para nada porque ten unha parte redactada que está mal. Dixémoslo, sometémoslo a criterio de abogados, non veño aquí a marearte con eso, porque esa non é a cuestión. A cuestión... Pois moi mal. No, porque aprobaste en pleno e para cando volveramos a cambiarlo, pois mira, eu xa lo dixen e eu advertín en pleno que ese texto non é a miña responsabilidade, ese texto podía ser problemático como outros. É a túa responsabilidade, que ti eres membro da corporación. No, porque mira, para empezar, representas a moitos vecinos de Ribadumia. Non goberno. É igual. Eres membro da... Pero eu fixe a advertencia en pleno. Si sabes, imagínate, de alguna cousa ilegal... No, por favor, no. Mira, primeiro, un criterio dun abogado, sales pola porta para o abogado do lado e cambiacho, para empezar. É o criterio dos abogados que consultei eu. Non era tan contundente, é a miña interpretación tamén de que o documento non era tan contundente como para decir. Non é o que marca a lei. Unha cousa o que marca a lei, outra cousa son as interpretacións. Non, eu non dixen que fora ilegal nada. Afortunadamente non fixo falta. Pero fora isto, non é deste tema. A cuestión non é esa. Primeiro, non deas por feito que nós non lemos os textos que bastante facemos. E lemos bastante máis do que podes chegar a pensar. Estudiamos as cousas bastante máis. E outra cuestión. Enrique, mira. No, bueno, pero que é un tema de mí. Gustaríame aclarar unha cousa. Sí, aclara, por suposto. Se unha persona dice que, independentemente de eso, hai un pacto verbal, non o teño que decir. Non hai tal pacto. É o que di, no seu escrito e tal. Eu a ese escrito, pois xa vos lo dixo, non esperei. Oye, eu dixo Pepe, é a vosa responsabilidade contestar ou non. Se non contestades, tendes que agardar que en algún momento alguén lle... Claro. É que non é... Pero xa non é agora, como se goberno, xa pasou igual. Oye, vos deixadenos que pagamos o noso traballo tamén. Non, iba a ser mal. Vamos a deixarlo aí. Pepe, xa pasaba igual antes. Sí, pedimos unha reunión coa presidenta da Diputación e estamos esperando desde febreiro. Sí ou non sí? No, estamos esperando respuesta, non a reunión. Respuesta. Bueno, pero sí é certo eso, Pepe. É dicir, é que, a ver, fai, efectivamente, presentouse en febreiro, e que claro, bueno, pero entonces, a ver, Enrique, vale, pero Pepe, eu creo que na vida hai que ser sensatos. Un punto. Si eu, por
culpa de que hai un mundo ao redor que fai as cousas algunhas veces mal, eu non vou poder abrir aquí a boca, entonces No. Vale. No, que parece que si Vale. él ou eu. No, por suposto, por suposto. Está mal. Pero como poden decir que está mal se os teus e aqueles... faltaría máis. Dicir o que considere. Pois entonces, que criterio é ese? non te podo contestar. A mí eso... Bueno, damos por rematado este pleno. Nada, moitas gracias e boas noites.